Boas tardes, retomamos as xornadas diagnosis dos museos locais e agora vai a empezar o relatoiro José Manuel Vázquez Lijó, doutor en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela e premio de tesis doutoral en Humanidades e Ciencias Sociais da Deputación Provincial de Pontevedra no ano 2005. Desde 2007 e ata a actualidade exerce como profesor asociado da área de Historia Moderna da Facultade de Humanidades de Documentación da Universidade da Coruña, docente en másteres oficiais das Universidades de Murcia e da Paulo Olivade en Sevilla. Compatibiliza as súas tarefas académicas coa dirección do Museo Marea de Porto do Son desde 2013. Sí, ahora sí, ¿no? Bueno, boas tardes a todos. Teño que comezar, obviamente, agradecendo á comisaria, a Araceli, á Deputación, por este evento e tamén, por suposto, ao Museo das Peregrinacións por acollernos aquí. Teño que comezar pedindo disculpas. Mañá vannos a falar de boas praxis. A miña praxis non é boa a hora de manexar a tecnoloxía. Deixei para a última hora porque tiña bastante material e quería condensalo nunha hora e tamén para que houbera, obviamente, turno de preguntas que son sempre moi interesantes. Non sei que pasou e perdeuse un dispositivo chip. Entón, disculpade, teño que falarvos de material que teño elaborado, que hubo a sorte que o tiña no portátil que traía, do que iba a falar levemente, brevemente na miña ponencia de hoxe. Agardo poder recuperar o arquivo e compartilo con vos a través da canle. Vouvos a falar dun patrimonio, vouvos a falar da miña experiencia traballando no Marea, no Museo Marea, un museo municipal, un museo modesto, que ten, para min, certa singularidade. Penso que non é un máis dos museos do mar, porque desde o primeiro momento, pois, non foi, digamos, un contedor de obxetos, senón que desde o primeiro momento, pois, contou, digamos, no discurso museográfico ca narrativa oral, cas voces das mulleres e dos homes do son. Tamén quero manifestar que, ao marxe de que a nova legislación de museos reitera a necesidade de investigar, tomei má molestia de contabilizar as veces que se menciona o vocábulo investigación, e son 25, pois eu, dadas as miñas competencias, porque eu antes de convertirme en xestor dun museo, do que estou moi contento, pois levaba unha traxectoria de investigación consolidada e, además, no mundo do mar, e, por lo tanto, pois quería que esas competencias, ese capital humano, pudera revertir na comunidade, non? Digamos, no territorio, non? Como nos falou moi ben Laura, que temos, digamos, un servizo público con unhas características específicas. Entón, insisto, quero sinalar que, aparte dos problemas, pensaba falar dos problemas, os problemas dos museos locais con carácter xenérico xa se falaron aquí. Un é, por exemplo, que somos, digamos, temos unha xestión unipersonal. Outra é que carecemos, digamos, de orzamentos sólidos. Outra é que non hai ningún tipo de coordinación seria á hora da investigación. Haina cada vez máis a hora da divulgación, digamos, de visualizarnos na rede. Pero un museo ten, para min, desde a miña óptica, unha obriga fundamental, é xerar coñecemento.
é xerar coñecemento, a poder ser tendo moi presente a comunidade que xerou ese patrimonio que nos custodiamos e que intentamos dar a coñecer. Dito isto, por razóns lamentables, vou a centrarme, pero penso enlazar con contidos que tiña na presentación, que está, quero que pensar que perdida, pero non irremediablemente, vou falarvos da oralidade. Evidentemente o Marea potenciando a recuperación, a salvagarda da memoria oral non é unha novidade, o sea, fai algo que débase facendo desde outros centros, pero desde poucos museos ata onde sei. Evidentemente comenzo aquí cunha páxina de referencia que é digamos, ao repositorio Terra e Memoria da Universidade de Santiago, xerado xa desde os anos 80, e que, sobre todo, tuvo utilizacións para o estudo de dous fenómenos importantes, sempre da actualidade. Un foi a represión, que é un pilar, digamos, de calquer análise desde o punto de vista da memoria histórica, chamada memoria histórica, e despois tamén desde o punto de vista das emigracións. Eu voume a centrar na emigración porque é un proxecto no que estamos traballando agora desde o Museo Marea. Ben, recentemente, para que vexades que a emigración é un tema sempre de actualidade, pois na cidade do Gallás acolleu unha exposición Galicia, un relato do mundo. Non se pode relatar Galiza, non se pode facer un discurso da contemporaneidade galega sin ter en conta o fenómeno da emigración. Ben, e, por suposto, a bibliografía é amplísima, de diferente calidade, hainas desde o punto de vista, digamos, máis local, máis xenérico, máis transversal. Eu na outra presentación, que agardo poder recuperarla, vos a falarvos, digamos, desde a óptica da historia local. E por que é, para min, moi importante facer historia local? E por que pódese facer con certas oportunidades desde un museo local? Porque a historia local está ausente dos proxectos de investigación. E iso explica que, con raras excepcións, non este presente no que ora se chama, desde fai tempo, as publicacións de impacto. Non está presente. Por que é necesario facer historia local tamén? Porque, en verdade, está moitas veces cultivado sin rigor científico de ningún tipo. Iso tamén é certo, hai que dicilo. E despois porque xenera coñecemento que axuda moito a vertebrar unha identidade colectiva. Eso son cousas que hai que ter en conta. É moi necesario. E despois hai que dicilo que desde un museo a investigación ten retorno. É dicir, que ti no momento en que te achegas aos doantes das pezas ou a persoas que non son doantes, pero que as seus familiares foron quen na vila, moitas veces traes de volta para a túa casa, para o museo, algunha peza. Pezas que non teñen un valor alto desde o punto de vista da tasación artística, pero que gardan microhistorias moi personais. Entre esas microhistorias, hilvanándolas con un fío invisible, pódense construir relatos, discursos, narrativas que coido que son importantes. Ben, o Consello da Cultura Galega ten, digamos, un apartado específico no que traballa as emigracións, que saibades que a nivel, digamos, local, por exemplo, desde o Concello de Ribadeo, vense facendo tarefas de recuperación de testemunhos desta emigración. Aquí o tedes, e ora imos falar, digamos, dese vínculo transatlántico, perdoade que está en castelán, porque isto saqueino dunha conferencia que tiven que dar en Sevilla, e, polo tanto, eu son moi sincero por diante, son honesto, pero penso que era a mellor maneira de ocuparvos esta hora, e agardo que haxa preguntas, que xordan preguntas. Ben, o obxectivo era, insisto, relatar unha panorámica e ilustrar, digamos, a participación do son nas súas xentes, digamos, nunha diáspora moi grande, que o son ten certas singularidades. Ben, a importancia, digamos, de ler, de saber interpretar as imaxes, A miúdo proliferan moitas publicacións que son simplemente un álbum con comentarios a pé de páxina, a pé de foto. Eso está moi ben, sí, está moi ben,
pero eu coido que axuda bastante máis a integrar esas imaxes nun relato. Vale, nun relato que moitas veces, como veredes, pode ser circular. Ben, o marco de investigación, pois o Museo Marea desde onde traballamos, un museo de titularidade municipal relativamente novo, unha década de existencia, aínda non a ten, e un moi importante, había que salvaguardar, digamos, os últimos testemunhos persoais dos acontecementos que queríamos contar. Ben, estas 4 persoas, pois mira, 3 siguen sendo amigas miñas, lamentablemente María, non sei aquí como sinalar ca luz, María Rechou faleceu pois pouco despois de publicarse o noso primeiro libro. Digo noso porque foi escrito a 2 mans con Raúl Soutelo, é un libro coral de moitas voces, e pois María faleceu, pero para nós nunca morreu de todo, porque legou unos pois horas de conversas extraordinarias. Ben, hai que tamén, cando ti investigas con fontes orais, hai un método e tamén hai unha aprendizaxe por a túa banda. Unha aprendizaxe moi importante é saber escoitar, é saber interpretar os silencios, hai que saber as subxectividades, vale, e hai que intentar empatizar. Hai métodos diferentes para traballar con fontes orais. A min, eu primo sempre quero empatizar ca persoa. E cando empatizas, pois daslle liberdade, que conte. Hai que dicilo, non nos enganemos, non todas as fontes teñen a mesma calidade. Entonces, despois, a hora de construir un discurso museográfico, construir un relato, construir unha narrativa histórica, sempre, digamos, estamos falando no ámbito local, pois temos que seleccionar voces. Non? E despois tamén hai que criticar as fontes e ir a outras fontes, que este é un problema que teñen, digamos, a realización de estudos históricos sin metodoloxía axeitada. Hai que criticar as fontes. Por exemplo, pois hai que contrastalo con outro tipo de fontes, pois imagina, con padróns parroquiais, padróns municipais, documentación de contribución industrial, para que? Para contrastar datos e precisar imprecisións, non? Ben, o resultado do noso primeiro proxecto, desde o Marco do Marea, foi este libro, que hubo a sorte que recibiu o Premio Manuel Murguía de Ensaio. Desde logo, recomendo-vos que nunca investiguedes pensando nun premio, porque non vos lo van a dar. O importante é traballar honestamente, e se hai sorte, pois, se premia mellor. Que garantiza que che den un premio? Pois maior repercusión mediática e quizáis algúns lectores que non contabas de antemán. Pero non se debe traballar co propósito de gañar un premio. Eso, teño xa unha experiencia e realmente dá poucos resultados. Hai que intentar facelo ben. Ben, entón, no momento actual, desde o Museo Marea, estamos traballando testemunhos familiares do éxito. Interésanos moito, digamos, recuperar todas esas informacións que moitas veces durmen nas familias, que durmen en forma de fotografías, en forma de algunha carta, e tamén lembranzas, que son lembranzas de lembranzas, porque neste proxecto que estamos levando a cabo, evidentemente ten unha cronoloxía limitada, estamos traballando a gran emigración ata a Guerra Civil, A migración galega é un continuo, nos puxemos, digamos, unha data cronolóxica. Hai que decirvos que, a veces, inesperadamente, tópaste con estímulos en forma de visitantes. Non sei se algunha persoa coñece a esta muller. Esta é Claudia Piñeiro, unha das prosistas, escritoras máis relevantes da actual, digamos, narrativa, literatura argentina. Dasa circunstancia que Claudia Piñeira visitou un día o Museo Marea. Entón, daba esa circunstancia que eu tiña ali os libros antigos os padróns antigos. En un padrón antigo topamos a súa avoa. Entón, a verdade que se emocionou moito, porque non sabía que a maneira de consignar un emigrante nun padrón é simplemente unha A de ausente.
E realmente para min unha A era unha de tantas, unha de centos, pero para ela non o foi. E a raíz dai, mantevemos conversas, coñecémonos en Argentina, de verdade estimuloume a traballar ao respecto. Pero estimuloume moito máis, hai que dicirlo, unha persona anónima. Unha persona anónima, este señor de aquí, como vedes nunha foto rota, que me mandou desde a Argentina. Enviei aproximadamente unhas 50 cartas a descendentes de emigrados antes da Guerra Civil. A única persoa que contestou, e contestou por escrito, foi, aquí o tedes, foi este señor, José Carballo. José Carballo. E José Carballo, para que vexades a potencia que ten evocadora que teñen os obxetos, José Carballo emocionouse cando viu o pupitre do Museo Marea, porque había estudado nunha escola que ese pupitre recordoulle. Tuvemos unha conversa moi emocionante, abrazámonos e confesoume que pena que quen iba a dicirlle a él que cando ele abandonou o son nos anos 50 que pudera haber hoxendía un centro cultural para servir á comunidade como que é o Marea. A oportunidade hai que aproveitalas cando se prestan. A oportunidade foi o centenario de dúas sociedades, unha fundada en Avellaneda e outra en Montevideo, na Villa do Cerro. De feito, como dixen, as limitacións orzamentarias dos concellos perdeuse totalmente. Non queda ni un só papel. Ese tamén quero aproveitar e dicir que un patrimonio moi esquecido por todos, e particularmente por aqueles que deberán custodialo, e refírome ás autoridades da Dirección Xeral, é o patrimonio documental. Os documentos tamén son patrimonio. Quero deixalo claro. Ali atopamos pois a fotografía típica dos membros da sociedade e atopamos tamén pois unha, como vedes aquí, sempre a muller relegada de calquer papel organizativo a nivel de institucións, son homes, e aquí xa tedes unha confraternidade, unha comida no centro de Montevideo. Ben, voltamos ao son con papéis de contas da sociedade, con papéis de libros de socios, e puxémonos sobre todo a traballar con un patrimonio inmaterial, que son as lembranzas, que son os recordos familiares desa diáspora, non? Non foron moitos. Quero dicir que o son, por exemplo, non conta con esta fonte extraordinaria que sí que ten Ribeira, que é un rexistro oficial de emigrantes que a partir dos anos finais dos 20 acompañaban normalmente a imaxe. Nós non temos esta fonte, pero temos o que temos outras cousas. E quero dicirvos que aproveito que está por facer a nivel local un catálogo de, digamos, unha recopilación da memoria fotográfica, dos rexistros fotográficos. Falamos de rexistros fotográficos, na maioría das ocasións falamos de retratos individuais ou colectivos, pero é que unha forma que tiven, digamos, de pagarlle, de agasallarlle a José Carballo por esa carta tan fermosa que nos enviou, foi enviarlle esta foto do seu pai. Non tiña esta foto do seu pai. Esta é a primeira fotografía que se conserva de Vicente Carballo, un bo home. E Vicente Carballo, esta foto está na libreta de inscripción marítima, outro patrimonio documental que está esquecido, moitas veces en un mal estado, e que compre salvagarrar. É un patrimonio que está nas capitanías marítimas dependente do Ministerio de Fomento. Xunto a él, da súa quinta máis ou menos, é aquí este outro sonense, pero imos avanzando. Ben, esta quedou en branco, non sabemos por qué. Ben, insisto, a memoria fotográfica é moi desigual, pero hai que traballala, hai que ir porta por porta, hai que chamar, hai que perder tempo, e normalmente a comunidade, ao territorio, amósase participativa. E unha forma de, digamos, de agradecerlles isto é que cando finalmente xeremos un produto cultural, unha exposición,
unha monografía que se vexan representados. Por suposto, que haxe unha páxina de agradecementos e, en moitos casos, que intentemos, na medida do posible, pois, enfiar historias de vida de estas xentes. Moitas fotos, pero quenes son? Moita xente diche, si vivise mamá, claro, queda tarde xa a lembranza. Algúns anotaban as fotos por detrás de quen eran, moitas veces non sabemos quenes son, podemos intuílo, pero moitas veces quenes son. Hai outras fotos que teñen, digamos, máis valor informativo, porque sinálamos onde traballaban os soneses, unha mucama, bueno, un novo negocio do mundo do transporte, non? Fixadevos como na presentación que se perdeu, que agardo, utilizaba esta imaxe para vedes como, facendo historia local, xérase un bucle emocional e un bucle, digamos, significativo, de significados. Porque mirade o que aparece aquí neste almacén, nesta tenda mixta de Avellaneda. Aparece un tabal de sardiñas, porque había unha morriña, tamén unha morrilla que chegaba ao estómago, e enviábanse con frecuencia produtos do país. Aí tedes, evidentemente, había unha comunidade de sonenses, de galegos, que vivían en Avellaneda e de vez en cando querían degustar unha sardiña salgada. Ben, outras fotografías que estamos tamén en un proceso de salvagarda e de digitalización, pois teñen outro valor, fálanos dunha elite, están aquí unhas mociñas, fillos dun emigrante do Son, xa vedes, vestidas como burguesas e disfrutando do xardín zoolóxico. En Bos Aires, aquí temos outro mozo xogando ao fútbol e aquí temos a Gloria Santos. Marco esta muller porque esta sí que é unha fonte excepcional. Ben, fixadevos como con traxe de baño, fixadevos como esa cultura material era moi diferente da que se estilaba daquela en Galiza, non? Aquí en Galiza, realmente, os bañadores non había Decathlon daquela todavía, e os bañadores eran caros, as licras non se coñecían, o algodón chegaba mal, e, polo tanto, os nenos e non os tan nenos, ou con camisón ou espidos. Ben, hai que traballar os epistolarios, non? As chamadas amarras de tinta. En verdade, a maioría, pois, perderonse moitísimos, consérvanse en xeral consérvanse mal, poucos, pero hai excepcións. Hai excepcións e a excepción é o fondo Tomé Carou. Mirade, aí, cando temos cartas, realmente, os que coñecen algún epistolario, ten unhas fórmulas protocolarias, non? Comeza saludando a familia, a saúde sempre está moi presente, por que? Porque a saúde era precaria e morría moita xente, e despois, a veces, hai que lelos con detemento, porque teñen claves interesantes para coñecer como vivía esa xente. Ben, pois nesta carta, por exemplo, lle está comentando que está traballando nun frigorífico en Avellaneda, como non? Se era, digamos, era o gran imperio da exportación cárnica, non? Aí tedes, traballaban en matadoiros como estos, non? Quería amosar un exemplo de como estamos traballando nun museo, pois estamos digitalizando as cartas, devolvendo os orixinais, a xente non se quere desprender delas, entendo, e organizándoas. Este é un extracto pequeno, hai máis de 80 cartas dunha relación epistolar entre Juan Carou Bazarra e a súa dona. Por que excepcionar esta familia? Por que é tan importante que as cousas se garden? Porque realmente danos unha idea de todo o que se perdeu. E así podemos darlle, digamos, un epígrafe específico a certas familias. Xa quixéramos vernos na dificultade de ter que elexir, pero moitas veces temos que explotar fondos que teñen unha singular relevancia. Fixadevos se esta xente non gardaba, e falo desta xente, debía falar dunha familia, a familia do Sendia, porque, mira, este home garda, a primeira imaxe que temos facendo servicio militar en Cartaxena. Verdade que foi moi rápido. Aí a tedes, en Cartaxena, que é esta de aquí, aí a tedes, en Cartaxena. Garda unha carta recibida en Cartaxena de uns amigos. O papel era moi caro, por iso é moi normal, se os que non coñecedes, digamos, postais, que se escribían por todas as partes. Garda moitas, quero avanzar porque quería tratar, mira,
garda cartas de especial significado. Esta carta envíalle unha tía a unha sobrinha desde alá. Quen lla manda é esta muller de aquí. Esta muller de aquí, Carmen Carou. E dille a súa sobrinha, que é esta de aquí, que por que non lle manda cartas, contéstalle ela, non? E dille que realmente que as fotos son caras, que xa quixera ela. Eses proxectos de vida pensados en ultramar non se cumpriron. E dasa circunstancia que esa rapaza acabou casándose, evidentemente con dispensa relixiosa co seu tío. E seu tío é un exemplo de retornado fracasado por un accidente. E fixadevos se gardan hasta o tique do baúl no que regresou. Pois esta é unha peza que desde logo vai a formar parte da exposición que vai a dar lugar a esta investigación. Ben, e despois hai a experiencia personal de viaxe, hai poucas, conservamos esta publicación feita por Antonio Rodríguez de Fraga, o sonense que máis destacou, digamos, tuvo un cargo importante na embaixada, perteneceu ás sociedades máis importantes de galegos en Bos Aires. Aquí o temos. Que gardan, ademais de postais bastantes, de algunha autobiografía, pouquísimas gardan estes documentos, estes documentos. Esta muller de aquí, esta que estou aquí marcando, perdonade, Gloria, esta muller de aquí, gardou moitas cousas. E aquí tuvemos, non pudemos entrevistala, porque cando eu a coñecín teña 105 anos, xa contara en parte a súa historia e en verdade estaba casada. Pero levome ben cas súas fillas e permitírome acudir a unha autobiografía que ela redactou no 2002 desde Madrid. O interesantísimo desta biografía é que sabedes cando remata? Xusto no momento en que volve a España. Esa experiencia de vida para ela era haber estado en Argentina. Punto, frenou, dixo, voltou. Voltou por causas que non sabemos moi ben. Voltou, estaba ben situada, en verdade, pois foi unha decisión personal que non estou en condicións de dicirvos por que voltou. Pero o que si vos digo é que unha das razóns que lle expresou ás fillas é que foise a América porque non quería ter que traballar como traballaban as mozas do son cando ela se foi. Esa era a razón fundamental. Ben, e voltou con un diploma de modista e voltou cunha cámara fotográfica, porque a emigración tamén cambiou a cultura material das vilas. Cambiou profundamente e foi un axente modernizador en bastantes casos. Ben, por exemplo, da Argentina viñeron pranchas como esta que vedes, pranchas eléctricas, que non existían. Ben, por lo tanto, é un cambio na cultura material, unha cultura material da que vivimos os museos en boa medida. E de Argentina tamén voltou este Vandaleón, que tamén alegrou moitas tardes e fiadas no son. Ben, quero pasar aos retornos. Os retornos, este é un retorno de fracaso, como vos dixen, fracaso relativo, tivo que emplearse de barbeiro, faltáballe unha perna, tivo un accidente laboral, e despois adicouse ao que mellor sabía facer, que era deseñar barcos. Aquí o tedes. Manuel de Sendia pois foi un afamado constructor de barcos. Ben, Eugenio de Lebura pois invertiu os cartos neste racú que vedes aquí, un racú que lle chamou a Sagrada. E fixadevos isto. Eugenio de Lebura pois había emigrado a Brasil e grazas ao interés que amosamos cos netos de Eugenio de Lebura, ahora mismo estas dúas pezas, esta medalla, este diploma, forman parte da colección do Marea. Por iso que a investigación e a empatía, digamos, que a comunidade xera retornos, vale? Retornos en cultura material. Ben, hai outros exemplos, teño que pasalos, Eugenio Churrero,
ultramarinos de Daniel, outro exemplo de retorno exitoso, montando aquí un ultramarinos. Ben, hai outras persoas que destacaron porque foron axentes de embarques, tiñan unhas comisións importantes, vale. Esta é Sergia Ventosa, pero loca. Poño este xente. Entre os retornados, pois figura un exemplo de éxito. No Barbanza hai moi poucas casas indianas. Unha das que existiu, pois por especulación inmobiliaria, tirouse, non había daquela ningún tipo de protección para este tipo de edificios. Foi esta casa indiana de Joaquín Formoso, que aquí o tedes ca muller e ca filla en Bruselas, porque traíanlle a roupa de Bruselas. E fixadevos a importancia que ten recuperar a documentación local, a documentación empresarial, a documentación do pequeno comercio que moitas veces perdeuse. Vou vos a decir por qué. Mirade, aquí vedes que Joaquín Formoso, aquí tedes aquí o nome, Joaquín Formoso era axente de banca. Isto é algo que explico aos meus alumnos na universidade, que dou clases de, digamos, de metodoloxía histórica. Por qué? Porque as fontes non son inocuas. A documentación non é inocua. A documentación está xerada nun contexto social, administrativo determinado. E, en xeral, ademais, faina homes. Eso explica, en boa medida, que as mulleres estén ausentes da documentación escrita, da documentación municipal, da documentación en xeral, da documentación administrativa, da documentación fiscal. Ben, pois, fixadevos na contribución industrial de Porto do Son o que paga un axente de banca. Aquí o tedes, verdad? Pois mira, unha taberneira paga máis. Se un alumno utilizase a contribución industrial para intentar sinalar o peso das actividades económicas no Son, toparíase que chegaría a unha falsa conclusión que xeraría máis unha taberna que o axente bancario Joaquín Formoso. Creo que me entendedes, verdad? Hai que contrastar as fontes, hai que coñecer as fontes. Ben, este é ainda máis significativo. Mirade, isto é o rexistro dunha embarcación. Unha embarcación. E, a efectos fiscais, sinálase un prezo. 3.775 pesetas. Eso é porque en base a ese precio declarado pagabas unha taxa. Fixadevos o que costou. Cando sabemos isto? Sabemos isto cando as familias conservan documentación contable privada. Vale? Ben, Casal, Ferreteiro, temos aquí, xa vedes, entre os obxectos que esa modernización en boa medida provocada por traída por retornados, pois chegou a electricidade, chegou o radio, vale? Chegou, digamos, o cine. Aquí vedes que teño que avanzar. Cine que se pode estudar, non hai rexistro de cines, pero podes estudar, pois, acudindo a documentación de prospectos, programas cinematográficos que se teñen que topar nas casas da xente, e nos, bueno, pois topamos con algúns, non? Significativo houve un retorno, porque mirade, non tiñamos imaxe do Cine Colón, do primeiro cine que hubo no Son, pero aquí vedes, non se ve moi ben, aseguro vos que di Cine Colón. Aquí, nas aforas do Cine Colón, pois celebrouse este meeting no ano 27. No ano 28, cando chegaron aquí, pois a intentar conseguir fondos para unha obra, digamos, filantrópica que non se chegou a concluir porque foi un cemiterio municipal. Ben, esta era a avenida principal, a avenida Mite de Avellaneda, circulaban coches, e xente que estivo aquí acabou pois montando un negocio de coches, vale? Varios que estiveron aquí. E tamén outros que estiveron en Cuba, aquí o tedes, pois estableceron un servizo regular de Vigo de Porto do Son a Vigo a través
deste balandro que aquí tedes, que acabou, digamos, esmorecendo no porto. Foi un símbolo do porto, acabou esmorecendo. E isto explica, aquí teño, porque a peña celtista ou celtarra, non sei como chamarlle, eu son un pouco futbolero, así que non teño afinidades, pois o feito de que haxa unha peña futbolística do Celta non son, débese a que semanalmente este barco iba 2 veces a Vigo. Isto é así. Ben, introduzo outra cousa improvisadamente, tedes que perdoarme. Vamos a ver. Falounos antiguamente Laura, desde Barcelona, que nos fixo a todos ponernos a chorar, a min case, da importancia digamos, da coordinación, a importancia da colaboración. Pois nós, modestamente, desde o Marea, pois colaboramos en calquera, digamos, iniciativa investigadora, neste particular, que se plantexe, non? Pois Santiago Llobo, este bo aficionado, pois sacou do prelo, fai un par de anos, pois este libro, As algas non son. Pois ofreceunos un catálogo amplísimo de máis de 40 establecementos de salga que existía no concello de Porto do Son. Ben, exemplo, como digo, de colaboración. Exemplo de colaboración, porque nós, antes de que se publicase a lei, tiñamos claro que somos un servizo público, ese servizo público tiña que redundar na comunidade, por tanto, tiña que estar aberto a calquer investigador que este interesado nos nosos fondos ou nas nosas escudas. Ben, 40 destos estereotipos de modelos de fábrica de salga existían no litoral do Son. Ben, gracias ao traballo de Santillobo, gracias á investigación, pois descubrimos que había un erro no Poxón, no plan xeral de ordenación municipal. O que estaba sinalado como amarras de embarcacións eran os machos dun sistema de prensado como o que vedes aquí. Aí o tedes, verdad? Creo que se ve claramente. Pero claro, descubrimos cousas moito máis graves, que no Plan Xeral de Ordenación Municipal do Son non está protexido este inmoble, que ten máis de 150 anos, unha fábrica de salga que está xusto na parede paralela ao Museo do Mar. Eu, de verdade, que cando me enterei, sentí unha sensación similar a que sentí fai unha hora cando perdí a información do PEN. O sea, non me parecíame impensable que isto pudera haber pasado. Está protexido o que a casa e non está protexido o almacén, cando calqueira que saiba un pouco digamos, deste tipo de arquitectura industrial era un conxunto que o que fai singularidade eran casas almacéns de salga. Ben, e isto xa é tamén un exemplo, podemos decir, paradigmático da necesidade de investigar. Vale. Investigar para que? Investigar para, pois, descubrir invencións. Para descubrir invencións. Porque isto que vedes aquí, que é o Porto Fenicio da Covasa, en Aguiño, pois está prevista, creo que parada ahora mismo, unha intervención sin informe histórico fundamentado. A información que avalou este proxecto de recuperación foi esta web, Galicia Máxica. Unha web con todos os respetos, que ao que contribúe é a visibilizar patrimonio con fins de turismo cultural. Pero isto non é de recibo. Ben, deixemos as cousas negativas. Un destes almacéns, porque, bueno, quero aclararvos, porque non o sabe, todo apunta a que esta estructura construíse na segunda metade do XIX para servizo
de dúas fábricas de salga que estaban ben preto de aquí. Aquí hai unha persoa, Miguel Vidal, que está investigando a este respecto, pode falar mellor que a min. Ben, pero deixemos as cousas negativas, deixemos os problemas. Non hai que deixalos, hai que pasar a falar de outras cousas. Ben, unha fábrica como Isas, como centos que houve por Galiza, está aquí, a Salgadura de Cabanas, en Tal. Recomendo vos que, se non a coñece, que vayades aquí, porque é un lugar moi fermoso, de verdade que ten unha ubicación, pois para min ben fermosa. Ben, pois esta foi a fábrica, digamos, a escola, mellor dito, de toneleiro de gerente, deste señor que aquí tedes, pois acompañado por Santi Llou, bo amigo. Ali fomos fai, pois, uns meses antes da que se desatara a pandemia que tanto afectou a todo tipo de actividade cultural. Ben, gerente agasallounos con esta imaxe súa. Aí o tedes. E ali sinalounos exactamente onde estaba ubicada esta parede, esta indicadora. Isto está cheora de zarzas, perdonade, que non se ve, de zarzas de maleza, aquí non lo dixo. E dixemos que tiñamos que pedirlle de favor a gerente que nos fixera un tabal. El, a verdade, que había perdido a muller fai pouco e foi unha bendición que lle dixéramos eso, porque sinteuse útil, sinteuse colaborativo, e pois gravámoslo, filmámoslo, estamos pendentes de poder pois producir un audiovisual a este respecto, e agasallounos con este tabal que aquí tedes, prohibiume que o pintase, que o oscurecese. Intentei razonar, dicindolle, pero gerente, si está moi ben feito, pero isto temos que facelo bello, e non me deixou que o fixera bello. Agora, pois, bueno, xa logrei darlle unha pátina pequena, esta imaxe primeira. Bueno, seguindo con isto, indagando sobre outros conereiros, investigando, pois, descubrimos este xabre, un xabre que, por certo, non teño a imaxe que tiña na presentación, digamos, perdida, porque este xabre ten 100 anos, e ademais está datado cas siglas digamos, da persoa, e co ano 1929, pero crédeme que así agardo poder localizalo. Ben, e imos rematando. Desde sempre, desde o primeiro momento, porque eu son historiador de formación e coñezo un pouco a historia marítima deste país, fai moitos anos que teño, digamos, un reto pendente, que é facer unha narrativa pois fundamentada, ben ilustrada, con afán pedagóxico, pero, insisto, científica, ese afán científico que agora recoñece, unha obriga que recoñece a lei, a nova lei deste ano para museos e centros museísticos, pois con carácter científico quero facer unha investigación sobre as mulleres, as grandes esquecidas do mar e da terra. Bueno, pois, desde o minuto 1, pois, Isolina, esta redeira, está presente no discurso museográfico do noso centro. E Isolina tédela aquí a tedes, cosendo nunha rúa do Son, antes de abandonar, digamos, o mundo das redeiras e empregarse nunha conserveira do Son porque se gañaba máis. Bueno, pois, un tópase a veces con agasallos non pensados, con sorpresas moi agradables. Na miña propiedade, en depósito, teño estes dous carnés sindicais. Como quizás supoñades, o sindicalismo feminino antes da guerra foi moi escaso, tuvo certa importancia, medrou nos anos 30, antes da guerra, na UGT, e por razóns que estamos con tempo. Sí? Moito non, pero 5 minutos sí. Ben, pois vou atender as 5 minutos. Pois mirade, isto en si mesmo
É unha historia super interesante. Vamos a ver. Eu son da Pobra do Caramiñal. Meus cuñados fai uns 4 anos, 5 anos, non sei, mercaron unha casa feita por un emigrante en Norteamérica. A casa tirouse completamente por dentro. Entón, eu pedinlle as vigas de madeira vellas de Castiñeiro, e pedinlle unha persoa que máis limpase, que máis limpase máis ben, e que para aproveitar a leña. As vigas ainda teño aquí algunha boi. Pois apareceu nun falso teito en riba desta viga, nunha caixa metálica de tabacos, apareceron 2 carnés sindicais. Se vos fixades, foron pagados xusto hasta as portas do alzamento do 36 e gardáronse. A persoa que vendeu a casa xa era unha sobrinha neta desta persoa e non sabía da súa existencia. Eu gardeiros como ouro en pano e fíxate das voltas que dá a vida, que chegoume esta semana desde Holanda un paquete sin identificación á miña rúa, que eu vivo na Rúa dos Raposiños, unha das rúas cos nomes máis fermosos que hai na Pobra. E chegoume, era a publicación dun monográfico sobre museos e clase obreira no que eu participo con unha pequena, modesta contribución, e elexiron estes carnéis para a portada da publicación. Entón, por eso, vedes as voltas que pode dar a vida, como os círculos a veces existen, e, evidentemente, teño, canto antes, que comunicar a Isolina e aos netos de esta señora que viven, que, mira ti, que apareceron, pois, publicados nun libro internacional. E máis nada pola miña banda, desde logo permitida a improvisación, e estou a vosa entera disposición. Último relatorio da tarde, que María José Ruiz Vázquez é licenciada en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela nas especialidades de Arte Contemporánea e Xeografía, Historia e Arte de Galicia, titulada Superior en Conservación e Restauración pola Escola Superior de Conservación e Restauradores de Bens Culturais de Galicia, coa especialidade en pintura. Moitas gracias por vir aquí. No, Escóiteseme. Bueno, teño unha voz espantosa. Estou facendo rehabilitación, teño nódulos nas cordas vocais, pero, bueno,
A ver como vai isto. F5, perdón, Uf. Ben, como estamos en familia, estou vendo, pois, anívolos a que me interrumpades cando queirades, porque eu non vou perder o fío, que está bastante estruturado isto, e como é un pouco denso, algo é normativa, pois se queredes, grazas, se queredes interrumpides e eu vos contesto. Bueno, vemos 4 imaxes extraídas da rede sobre información corporativa de prevención do coronavirus. O Goberno galego tamén fai prevención para evitar os incendios. Xa sabemos o que temos que comer aquí á esquerda para evitar os riscos de enfermedades cardiovasculares e, desde logo, a maior tasa de participación no Programa Galego de Detección de Cancro de Mama, pois maior tasa de supervivencia. E a DST últimamente recomenda practicar a condución preventiva. Entón, as institucións e os museos que custodian patrimonio teñen a obriga de conservalo. Entón, eu entendo que deberíamos de ser capaces de tamén elaborar un método de traballo que sexa normativo e que axude a xestionar o patrimonio. Unha destas ferramentas é o Plan de Conservación Preventiva, que vos vou a explicar agora. Bueno, serve, para que serve? Para eliminar ou minimizar os riscos de deterioración das coleccións. Como? Actuando sobre a orixe dos problemas, que normalmente se atopan nos factores externos aos bens culturais. E hai case 30 anos, no ano 1992, ten lugar en París o terceiro coloquio de conservación e restauración promovido pola ARAFU, que é a Asociación de Restauradores de Arte e de Arqueoloxía de Formación Universitaria. Considérase como a primeira xuntanza internacional sobre conservación preventiva e nesa xuntanza se vai a definir a disciplina, que se demostra que non é tanto, que non responde a uns contidos determinados, sino que máis ben un método de traballo. Un teórico moi importante que estaba neste congreso de conservación preventiva é Gael de Guixén, que aínda hoxe continúa en activo, e que sinalou a partir do ano 95 os seguintes retos. Quen antes pensaba en obxetos, agora ten que pensar en coleccións. Quen pensaba en salas, agora ten que facer en edificios. Quen pensaba en semanas, agora o fai en anos. Quen pensaba en persoas, agora ten que facelo en equipos. Quen pensaba en gastos a curto prazo, agora vai a ter que pensar en investimentos a largo prazo. É dicir, que pensar o día a día agora é programar e priorizar. No ano 2002, o Comité de Conservación Preventiva do ICOM crea un grupo de conservación preventiva. Este grupo vai a aglutinar tarefas que estaban dispersas nesos que vedes aí, pois en medio ambiente, en xestión de riscos, forzas físicas e materiais, para crear solamente un grupo. No ano 2011, nunha xuntanza que ten lugar en Burgos, o Consello de Patrimonio Histórico, que está creado na Lei 16/95 do Patrimonio Histórico Español, para colaboración entre a Administración Central e as autonómicas, crean o Plan de Conservación Preventiva e definen que é a disciplina. O Plan de Conservación Preventiva hoxe está estruturado pola área de conservación preventiva do Instituto de Patrimonio Histórico Español, dentro da área de formación e de investigación. Un plan de conservación preventiva non é dar unhas nocións específicas de que hai que facer en un determinado momento, sino que se trata de darlle ás institucións os recursos suficientes para que sexan capaces de elaborar un método que recoñezan os riscos,
que os avalíen e, en consecuencia, que traballen sobre as coleccións. Hoxe en día hai novos temas específicos relacionados coa conservación do patrimonio, entre eles a sustentabilidade, que é a necesidade, neste caso, de aplicación de esforzos continuados no tempo. A eficiencia, por suposto. É dicir, hai que optimizar os recursos, sexa unha institución modesta ou non. A accesibilidade, que ten que ver, vámoslo ver máis adiante, ten que ver co equilibrio que van a ter, a compatibilidade que vai a ter que existir entre o ben e o público, porque os bens culturais hoxe mudaron de significado, e tamén ímolo ver. Bueno, a innovación tecnolóxica, que é evidente, non? Dentro do sistema de difusión do Plan de Conservación Preventiva, o Instituto de Restauración fai numerosos manuais e textos de referencia para que as institucións podan efectuar os seus propios plans. Por exemplo, tedes un manual de seguimento, está todo isto na rede, está colgado na página do Instituto. Manual de seguimento e análisis de condicións ambientais, os fundamentos de conservación preventiva, ou a guía para a elaboración e implantación de plans de conservación preventiva. Eu basei este relatorio na guía, moi exixente. Entón, leveino a miña institución e, agora vos explico. Ben, que unha institución non teña moitos recursos económicos ou recursos humanos non é un obstáculo para que poda elaborar un plan de conservación preventiva. Isto é fundamental porque, senón, solamente as coleccións que están custodiadas en centros con moitos recursos ou que teñen fondos moi relevantes, todos pensamos nos artísticos, pois serían capaces de protexelos. Entón, con isto quero decir que hai un plan de conservación preventiva para cada institución. As institucións teñen que ser capaces de asimilar a ferramenta e adaptala aos seus recursos. Por exemplo, no Museo Etnolóxico, aínda que nos baseamos no plan do Instituto, non o terminamos, estamos no medio porque tampouco é moi exixente. Entón, o que facemos é unha serie de procedementos derivados do análise dos riscos que están amenazando as coleccións. Os valoramos e despois nos damos conta de que na maior parte das veces funcionan. Bueno, o método de traballo da bibliografía xeral está baseada na norma que vedes aí, norma AENOR ISO 31.000 de xestión de riscos. Pero xa vos digo que é moi exixente e entón temos que saber, saber en que tipo de institución estamos para adaptala. Estas son as fases do plan. A fase de documentación, de análise de riscos, de deseño de procedementos para controlar esos riscos e a verificación. Que elabora o plan? O plan, inevitablemente, vai no elaborar un equipo. A dirección da institución debería lideralo, pero xa sei que para institucións modestas isto pode ser un inconveniente, pero debería de xestionar ou buscar axuda en organismos especializados, tanto se trate das administracións centrais como das autonómicas ou as locais, porque o feito de que estemos aquí agora falando desto e de que se fan estas jornadas é porque alguén das institucións locais tomouse a molestia de convocarnos, que tampouco hai tantas cousas para museos. Entón, estas son as iniciativas que sirven para formar. Ben, a primeira fase de documentación é a fase que unha das fases máis sinxelas porque casi todas as institucións saben o que custodian. Pero, esos datos témolos que recoller para que nos valgan para facer o método de conservación preventiva. Vamos a falar de 3 bloques, da definición da institución, do análise do medio e da análise do ben cultural. A definición da institución. Todos sabemos en que institución traballamos, pero é importante que teñamos presente que entidade é a propietaria dos bens e quen, ás veces non coinciden, quen os xestiona.
porque isto vai a delimitar as competencias, e as competencias están directamente relacionadas co traballo do museo, cos recursos humanos e, por suposto, coa provisión orzamentaria. Entonces, hai que ter claro con quen estamos traballando. Organización e recursos humanos tamén é moi importante saber quen traballa no museo, non só o cadro de persoal, sino os colaboradores, o persoal bolseiro, o persoal colaborador, porque as súas funcións van a verse alteradas ou polo menos modificadas con un plan de conservación preventiva. E ora aproveito aquí para decir que elaborar un plan de conservación preventiva con todo o equipo do museo vai a deixar a vista certas disfunciones nos requerimentos de traballo de cada persoa. Entón é a ocasión esta de modificala, aínda que estén moi asentadas na institución. O uso e xestión dos bens é importantísimo. Hai que definir para que se usan os bens. Agora, non solamente temos os bens para expoñelos. Agora, os bens se fan representacións teatrais con os bens dos museos, se fan eventos, se fan programas de televisión, se fan documentais. Entón, hai que establecer cal é a compatibilidade entre o uso do ben e as súas condicións de conservación. Polo menos telas claras. Non digo que non se vayan a facer, porque a diapositiva seguinte é unha actividade do museo, na Semana dos Museos, onde vedes aí xente que está traballando, é unha actividade teatralizada, que está compartindo espacio cunha exposición de pintura. Entón, o que non pode ser é que unha actividade esencial dun museo, que é a participación do público, Sí. Que a participación do público se convirta nunha amenaza para o ben cultural, como este é o caso, non? Análise do medio, que é a segunda parte da documentación. Temos que saber onde está situado o ben cultural que queremos conservar. Estudiar a súa contorna, estudiar as edificacións adxacentes, estudiar, a imaxe da esquerda está un museo etnolóxico que está situado nun ámbito natural e histórico privilexiado a carón do río Avia. E na outra, onde está a cousiña vermella, está a sala de reserva, que tamén está situada ao lado do río Avia, pero na mesma cota. Non van a ser os mesmos os datos que vayamos a coller para unha colección que está dentro dun edificio, que un ben patrimonial, como que podedes ver aí, o Pasatempo de Betanzos ou Forno de Cal de Vilaboa, que están situados no exterior. Aquí as condicións climatolóxicas son fundamentales para a súa conservación e temos que saber como lle afecta o índice de xeadas ou a pluviometría ou a contaminación. E para eso, para extraer estos datos, temos asencias privadas públicas que teñen os datos moi actualizados, que os podemos ver todos os días e que son de total confianza, como a Esencia Española de Meteoroloxía ou o Meteo Galicia, que aparte de servirnos para ver o tempo, pois, por exemplo, tedes aí unha gráfica sobre o nivel de dióxido de azufre, que seguro que últimamente sabedes todos o que é, mínimo para que se poda respirar, para que ter unha boa saúde, No caso das coleccións que están dentro dos museos, como é o caso da nosa, pois temos que fixarnos nos datos microclimáticos, é dicir, a humedade relativa e a temperatura, a cantidade de luz, a contaminación. Temos que ter esos datos para saber como lle van a afectar as coleccións. E, por último, o medio humano, que tamén temos que saber como é a población onde está ubicado o ben cultural e, sobre todo, saber cal é o nivel de concienciación que ten coa súa conservación. Isto é un dato fundamental a hora de elaborar un plan de conservación preventiva, porque nos vai a dar información sobre os riscos de vandalismo, de espolio ou de conflitos sociais. E a última parte de documentación vai a ser o análise do ben cultural. O
O inventario. Casi todas as institucións teñen feito o inventario. O inventario é unha peza moi importante porque nos di que tipo de fondos e cantos fondos temos. Nos museos de titularidade estatal, como o meu, onde traballo eu, pois a información está sostida por a base de datos Domus, a base integrada Domus, pero valería calquera base de datos. Unha base de datos que este estruturada e que a súa consulta sexa áxil. Os datos básicos de inventario que imos necesitar van a ser o número de inventario, que é como o DNI da peza, e as características formais do ben, as dimensións, os materiais dos que está formado, e a historia do ben, se é posible, donde estuvo, si tuvo intervencións anteriores, si tivo cal é a relación, o sea, cal é o uso e xestión dese ben cultural. O estado de conservación é básico tamén para elaborar un plan de conservación preventiva. Vai nos dar datos sobre a vulnerabilidade do ben. E, por último, a avaliación de significancia. Teño que falar desto, que é un concepto un pouco polémico, pero desde o punto de vista da conservación é moi importante. A avaliación de significancia, según a UNE N15, bueno, esa norma que tedes aí, é o interese patrimonial do ben. Por que é importante isto? Porque temos que saber por que conservamos e que valores temos que conservar. Moitas veces os valores dun obxecto non están na súa materialidade. Están na historia do ben ou da historia da persoa que trae o ben. Entón, é moi importante saber que é o que temos que conservar. Aquí mudou a formulación. Xa non é tanto como se conserva, senón para que se conserva e por qué. É moi claro a relación que hai entre significancia e eficiencia a hora de trazar un plan de conservación preventiva. Porque a significancia dos bens nos van a decir os esforzos que temos que facer desde o punto de vista da conservación. E desde a miña experiencia teño que decir que é imposible conservalo todo. Por sempre e para sempre, non se pode. Hai que escoller. Por exemplo, hai unha parte do plan de conservación que son os plans de emergencia, os plans de evacuación. Entón, se nós temos a avaliación de significancia feita sobre os bens, sabedes que cando se produce un suceso catastrófico, que se pode producir en calquera momento, o tempo de resposta entre salvar, en primeiro lugar, as persoas e despois os bens é extremadamente limitado. Temos que saber que bens deberíamos de salvar en primeiro lugar. Iso é o que se chama avaliación de significancia tamén. E despois, temos que dar, a avaliación de significancia nos vai a dar un nivel de risco grave para os bens. É dicir, que nós temos que saber que bens son significativos da colección ou uns máis significativos que outros, por moitos motivos. Por exemplo, na diapositiva da esquerda vedes unha coroza, que non solamente é importante polo que representa por un obxecto tradicional e polo que representa por os seus valores culturais, sino que é extremadamente vulnerable porque está feita de palla de centeo. Entón, o nivel de risco con respecto a esta peza é totalmente diferente coas que vichedes hasta ahora, non? O mesmo digo coa colección de indumentaria que temos na outro lado, que é dunha nena de principios do século XX, que temos a data da nena, a data da roupa, temos a nena, bueno, era dunha nena que temos a familia e podemos reconstruir como era a vida dunha nena burguesa de principios do século XIX solamente por conservar os xoguetes e a indumentaria. Entón, estas son pezas con un alto nivel de significancia. Bueno, a segunda parte do plan vai a ser analizar os riscos. É un pouco complexa, intentarei facela rápido. Bueno, de momento temos a documentación. A documentación é bastante fácil, exceptuando o análisis de significancia, pero, en xeral, calquera institución pode facer un análisis da súa documentación con respecto a un plan de conservación preventiva. A análise dos riscos tamén está baseada nesta norma. O Instituto sigue esta norma, pero é moi exixente.
Entón, eu tratei de sacar certos ítems para que foran, para que poderamos achegarnos cunha relativa facilidade. Temos que identificar os riscos que poden actuar sobre as nosas coleccións. Temos que valoralos e, en función deso, podemos actuar. Hai unhas prioridades de actuación. Como se identifica un risco? Hai tratados completos que nos dicen como son os riscos. Vémolo agora, pero vamos a elaborar unha listaxe cos riscos que poden afectar as nosas coleccións. Unha vez que os teñamos, os identificamos, e temos que saber cal é a súa orixe, a controlemos ou non a controlemos. Cales son os efectos, que vai a pasar cos bens culturais se sucede ese risco. Como son, como están con respecto ao risco, son vulnerables ou non. E cal é o nivel de protección da institución con respecto a isto. Bueno, vos dicen que había tratados sobre os riscos. Poño esta táboa que é do Instituto Canadiense de Conservación, porque é unha institución que leva toda a súa vida dedicada á conservación preventiva. É unha referencia mundial. Bueno, e tamén fíxome gracia porque aí no medio están as festas, como as festas dentro dos museos, entendo, ou os museos que se piden para facer festas. Pero, bueno, os asentes que van a causantes do deterioro van a ser os que vedes na lista vermella. Bueno, isto está publicado na guía que vos dixen do Instituto. Gael de Guixén elabora esta que está moitísimo máis elaborada, moitísimos máis. Non solamente están os riscos posibles, senón tamén están os canais, os asentes que provocan os riscos. Bueno, despois o Instituto que nos facilita a labor. E entonces desta maraña que acabamos de ver agora, esta visión panorámica, extrae 8 que os considera imprescindibles, que temos que valoralo sempre. O primeiro deles é o risco por disociación, que pasa en todas as institucións, é dicir, a ausencia de información básica para identificar o ben. Os danos físicos todos sabemos que son causados pola mala manipulación, por unha disposición inadecuada, vibracións, os actos antisociais, vimos un exemplo, tamén o sabemos o que é. Os sucesos catastróficos, tamén, aquí non está o volcán, pero deberíamos de polo, incendios, terremotos, inundacións, condicións ambientais, tamén, que daños causados pola temperatura moi alta ou pola humedade moi alta ou moi baixa, a biodeterioración, todas as coleccións dos museos están afectadas por isto, as negligencias e a propia museografía, ausencia ou deficiencia do plan museolóxico ou de uso do ben. Bueno, agora vou poñer un exemplo. Esta é a táboa que di o Instituto que hai que facer con respecto á túa institución. Eu baseime na sala de reserva, porque é onde temos toda a colección, exceptuando as pezas que están expostas, que son moi pouquiñas. O resto, casi 6.000 pezas, están na sala de reserva. Entón, agora vou vos poñer un exemplo do que acabo de explicar. O primeiro risco que nos afecta directamente é o catastrófico por inundación. Vos enseñei antes unha imaxe de onde está colocada a sala de reserva e está na mesma cota do río. Os riscos, como as desgracias, nunca veñen solos. Entón, sempre hai un risco e hai outros riscos asociados a ese risco. Na última columna vedes que o risco de inundación vai estar asociado ou de condicións ambientais inadecuadas por un aumento na humedade relativa e a biodeterioración. Cal é a orixe deste risco? No noso caso, as precipitacións invernais, as probas de regulación de fluxo no encoro que temos ao lado de Castrelo, que fai medrar o río con moitísima frecuencia, e a periodicidade que podamos ter no sistema de mantemento da propia sala de reserva, dos caños, das baixadas, dos rexistros da auga. A deterioración, os efectos, bueno, vederas aí, todas esas as manchas, as eflorescencias, a dilatación de materiais orgánicos, corrosión de metais, tamén están estipulados na guía, quero dicir que ir a miralos, porque para avanzar, senón. E os elementos vulnerables a este risco, cales son? O inmoble e as coleccións que están compostas por materiais orgánicos e os documentos que están ali tamén. Vos poño unha imaxe
do risco, porque, bueno, estábamos avisados porque ese letrero que pon aí salto hidráulico, variacións e caudal de Couta está enfrente da porta da sala de reserva. Aí hai unha inundación, no que parecen, sí que parecen os restos dunha festa, pero non son, son fondos, son botellas, son fondos do museo. Bueno, rompeu unha cañería e unha inundación e na outra un rego. Aí hai varios conceptos que despois vos explico. Por que de magnitude media o suceso catastrófico por inundación, aunque sone terrible, é de magnitude media? Porque a probabilidade vai a ser media e a gravidade vai a ser grave. Bueno, despois o vemos isto. Outro risco que afecta as coleccións do museo ou das condicións ambientais que ten asociado o biodeterioro, a biodeterioración e os danos físicos. Cal é a orixe? Pois as propias características constructivas do edificio. Unha nave industrial está feita de bloques de formigón e non ten cámaras. O chan é de formigón, ten baixadas dentro da sala de reserva, baixadas canles, as ventanas non teñen filtros, entón o edificio non é estanco con respecto ao exterior. A orixe son estas, os deterioros das flutuacións volven ser degradación de cores, mofos, corrosión dos metais, friabilidade nos documentos, deshidratación dos documentos e a humedade baixa moito. Os elementos vulnerables será un inmoble e as coleccións basicamente de orgánicos e os metais. Antes non falamos do nivel de protección. O nivel de protección é o nivel que temos con respecto a ese risco. O que temos é, no inverno, o uso de deshumidificadores e a ventilación. Aquí vedes un exemplo do que pasa cando hai un risco de condicións ambientais inadecuadas. Temos aquí unhas gráficas que mirades no inverno os altos que pega a humedade relativa que baixa de un 60 a un 90%, e despois tedes aí a proliferación de fungos en un cartaz, en unha peza de madeira. Outro risco atopado no museo é o de biodeterioración, que é bastante grave e bastante común. A orixe que estaba no campo aquelo, entón hai insectos, hai aves, hai roedores, hai microorganismos derivados dos outros riscos, presencia de liso moitas veces e despois introdución de materiais dentro da sala que non forman parte da colección e que non están tratados, ou pezas que forman parte da colección e que non están tratadas. Entón, a deterioración que vai a provocar é o que vedes aí, perforación, desgaste, os excrementos debilitan os papéis, aparecen manchas, os microorganismos destruen materiais orgánicos. Bueno. E o nivel de protección que temos no museo son campañas de desinsectación anuais, pechado de rendixas e ocos para evitar a entrada de roedores e anoxias. Despois vos explico. Bueno, estes son algúns casos. Aí tedes unhas galerías de térmites, que isto é novo, un tecido tradicional afectado por tineolas, e como se quedan as madeiras cando están atacadas por insectos xilófagos. Aquí cambia a magnitude do risco, vedes que ahora é elevada, porque a probabilidade é alta e a gravidade é moi grave. Bueno, grave. E o último risco, xa non vos aburro máis, que ten que ver con a miña institución, é o risco por danos físicos. A orixe é o colapso no sistema de almacenaxe. Isto tamén é moi normal. Ou a utilización da reserva como se fose un almacén. Se hai un metro cuadrado libre, vai estar ocupado por algo que non é do museo. Entón, a falta de control sobre os obxectos dificulta o seu acceso, non o podes controlar, as manipulacións están arriscadas, os elementos vulnerables serán as coleccións, os obxectos fráxiles dentro delas, e o único nivel de protección que temos contra isto son as tarefas de reorganización de fondos. Os riscos asociados ou de disociación, porque hai pezas na colección que nin siquiera sabemos que están aí, e, bueno, negligencia, isto é unha negligencia, ou a museografía por falta de previsión nas técnicas de ingreso. Estos son os danos físicos, que vedes aí unha imaxe sobre unha entrada dun arquivo masivo, al lado a sala de cuarentena bloqueada con
catálogos e con restos de outras exposicións. E, bueno, hai un tecido de seda, aunque non se podía chegar, e, bueno, se topou nestas condicións. Bueno, pois agora xa sabemos que riscos temos. Temos 4 riscos identificados na nosa institución. Agora vamos a valoralos, que xa o fixemos, pero rapidamente. A valoración do risco ten 2 variables, a probabilidade e a gravedade, e iso xunto nos vai a dar a magnitude. Para que queremos saber a magnitude? A magnitude do risco nos vai a facer priorizar as actuacións. Entón, a probabilidade e a frecuencia con que pasan. Por iso, a probabilidade dunha inundación é media. Levamos 5 anos, o día creo que 4, onte, fixo 5 anos que estamos na sala de reserva e solamente están registradas esas inundacións que vos puse. Hai un rego por un cano, unha rotura dunha cañería. É dicir, non quere decir que o río non se desborde, pero que a probabilidade ata o momento é media. Entón, baixa a magnitude do risco. Bueno, tedes aí, baixa, media e alta. E a gravidade ten que ver cos efectos que produce ese risco nos bens, que poden ser leves, que poden ser graves ou moi graves. Bueno, avanzamos, non? Moi ben. Ben, esta tabliña, a ver, ten un componente subjetivo moi grande, porque poñedes en un lado baixa e en un outro facedes unha cruz, e xa vos dá 1, 2, 3, que é pouco importante, moderado, medio. Bueno, estamos falando de coleccións de moitísimos bens. Entonces, a veces hai que utilizar estos parámetros, sobre estos parámetros de que me parece que é leve ou me parece que é grave, porque nos temos sistemas de seguimento que vos vou explicar, pero a veces, mentras non chegas a ter os registros e identificalos ben, o sea, valoralos, pois temos que supoñer que, eu teño que supoñer que un risco por inundación pois é medio, porque levo 5 anos alinos e non houve unha inundación. Entón, pero bueno, quero dicir que o componente subjetivo hai que asumilo. Vos poño os meus riscos e poño a probabilidade, a gravedade e a magnitude. Temos 2 riscos de probabilidade media, polo tanto, o nivel de intervención vai a ser moderado, e temos 2 riscos que son o biodeterioro e os danos físicos, que son os 2 altos. A probabilidade é alta, a gravedade é grave, polo tanto, a magnitude é elevada. É onde nos vamos a parar máis. Ben, esta terceira fase do plan, vou acabar aquí, porque nós non temos un plan de conservación preventiva. O que temos é, vos lo dixen ao principio, é como unha primeira fase do plan, que sería, unha vez que analizamos os riscos e que os valoramos, facemos unha serie de actuacións para minimizalos, pero non vamos facer verificación. E como facemos o procedimento de seguimento dos riscos? De 2 maneiras. Temos unha serie de medios que nos permiten seguir os riscos e hai outra serie de medios que nos permiten controlalos. Os medios van a ser normalmente instrumentos de medición, por exemplo, o de detección, as alarmas, bueno, vémolos, mellor vémolos. Os sistemas de seguimento, por exemplo, as alarmas de incendio e roubo, unha alarma, nada máis. Nos avisa de que algo está ardendo ou de que entrou un caco, basicamente, nada máis. Depois tenemos un sistema de monitorización que funciona un pouco máis porque depende directamente da vixiancia persoal. Entón, funciona. Incluso, cando na sala de reserva non hai ninguén, pois hai persoas que poden acceder a visualizar as cámaras da sala de reserva a través dunha aplicación móvil para ver que é o que está sucedendo aí. E vos poño a imaxe do vixiante porque a experiencia me di que moitas veces as inspeccións visuais son moito máis efectivas que os medios de seguimento, porque os medios de seguimento hai que sentarse a velos, claro. Bueno, as alarmas saltan, pero temos que saber se temos as ventanas abertas cando está chovendo ou se hai restos de que houve un rato. Entón, as inspeccións visuais son moi importantes e penso que casi todas as
institucións están en condicións de dar instruccións sobre facer inspeccións nos almacéns. Con respecto a outro método de seguimento que temos dos datos microclimáticos é unha instalación de sensores de humedade e de temperatura que nos dicen, cada 10 minutos recollen un dato e o procesan en unha base de datos que nos facilita saber que era onde sacamos as gráficas que vichedes antes. Como estamos de temperatura e de humedade, esas cousiñas verdes que vedes aí son sensores que están nas salas de exposición ou os que están na reserva. Salta unha alarma cando os parámetros que eu programo saltan e sabemos que a humedade está moi alta ou que a temperatura moi baixa ou, vamos ver que é o que pasa. E al lado unha compañeira facendo o seguimento porque os sensores tamén hai que cambiarlle as pilas, abrir todos os días os planos, facer unha visualización dos planos da institución para ver se funcionan todos, hai que facer un seguimento. Ben, e agora pasamos aos sistemas de control dos riscos. Aquí quero dicir varias cousas. Aquí puxen propostas de intervención urxente, porque a veces son propostas de intervención urxentes, no sentido de que a súa implantación pode ser inmediata. Suelen ser acciones administrativas, pero moi eficaces. Entón, por exemplo, poñovos aí un exemplo. Eliminar da reserva material en desuso é unha decisión. Pode ser inmediata e ten un coste cero. Entón, quen é responsable desto? Pois a dirección, o persoal técnico, es decir, nós, os que estamos ali traballando. E as empresas externas, porque as poño aquí, porque tamén planificar tarefas de limpeza coa empresa adjudicataria forma parte do plan de conservación. E ten que facer o persoal técnico e tense que comprometer a empresa. Ou aplicar análise de significancia ás pezas. Os protocolos e formar o persoal é máis complicado, tamén é doado, pero require un pouco máis de tempo e de medios. Facer protocolos, que é o que facemos ali, como técnicas de ingreso, por exemplo, ou establecer uns parámetros de manipulación para que todo o mundo que teña que coller os libros saiba como collelos, ou que teña que coller unhas fotografías e saiba como collelas e como guardalas. Todo o personal do museo son procedementos de protocolo que hai que elaborar e que levan un tempo. Entón, o persoal que está directamente relacionado, conservación, o persoal técnico e o persoal auxiliar. Entón, vimos os sistemas de seguimento e agora como os controlamos. Me parece que xa vos lo dixen isto, pero para controlar as condicións, o risco de condicións ambientais inadecuadas, falamos de deshumidificadores. Son maravillosos, pero os deshumidificadores exixen un seguimento. Se así pos un deshumidificador, hai alguén que se ten que encargar de baleiralo. Se produce pingueiras é mellor apagalo. E se vai estar cheo tamén é mellor apagalo. Entón, isto hai que planificalo. A ventilación, por que vos la poño? Porque é un método de control que se está utilizando en moitísimos centros e funciona moi ben. A ventilación impide que as flutuacións de humedade e de temperatura sexan moi altas. Baixa o nivel de auga tanto dos soportes como do aire e entón os microorganismos lles costa proliferar aí. Entón, quero dicir que ventilar podemos ventilar todos e é un sistema barato e que é moi eficaz para controlar as flutuacións medioambientais. Estos son sistemas de control para o risco de biodeterioro moi elementales, pero están no mercado. Se eu sei que teño ratos ou que teño insectos rastreros, podo poñer unha trampa de feromonas ou podo poñer unha trampa como a que tedes ala de aquel lado destas de adhesivas que saquei porque solamente había lagartixas. As lagartixas non me fan nada aos bens culturais. Entón, isto é un pouco máis serio porque nunha inspección visual nas gretas do edificio apareceron térmites. Os térmites sí que poden producir unha biodeterioración seria. Entón, aquí vemos un operario que está poñendo un cebos para o térmite, sabedes como funciona.
é un cebo impregnado dun produto que se chama hexaflumorón, que non é tóxico para as persoas, pero as térmites son formigas, comen o produto e van ao niño e polo intercambio de alimentos pois contaminan a toda a súa sociedade e o insecto non xenera o que ten que xenerar para poder vivir e morre. Bueno, e as anoxias son moi importantes porque nos temos o 90% de pezas de carácter orgánico, as pezas, pero despois temos uns fondos documentales extensísimos. Entón, sabedes que a anoxia é a eliminación de oxígeno ata unos niveis de 0,05%. Solamente os organismos anaerobios poden vivir con esos niveles de oxígeno. Entón, aí tedes unha bolsa de anoxia a de arriba que fixemos no Museo Etnolóxico e abaixo, bueno, unha colaboración con o Museo Masó, facendo aí tamén unha desinsectación con anoxia, pois sacándolle oxígeno. Bueno, vou poñer un exemplo e remato sobre os danos físicos, sobre o risco de danos físicos que supuso para o museo a entrada, bueno, non solamente ese risco, ten moitos máis asociados, a entrada masiva dun arquivo documental. A entrada masiva dun arquivo, de calquer arquivo, pero a entrada masiva é un cabalo de Troia para a institución, porque consume moitísimos recursos. Nós que nos consideramos unha institución con recursos, non somos quen de... É imposible manexar eso que vedes aí nas imaxes. É unha donación de un fondo documental dedicado á industria cinematográfica, recompilada de xeito panorámico. Aí hai de todo. A primeira entrada creo que do ano 2010, máis ou menos, estuvo un montón de tempo, máis de 8 anos, nas condicións que vedes aí. Entón, cando se fixo o traslado para a sala de reserva, o primeiro que pensamos é facer un protocolo de ingreso de eso que vedes aí, que estaban nestas condicións. A nós nos chega así nestas condicións, entón, ora, fixemos un pequeno plan de conservación preventiva que o sistema de control vai a ser un protocolo de ingreso. Entón, se vos acordades, empezábamos pola documentación. Bueno, pois a documentación, empezamos polo emplazamento. Onde está eso? Eso está nunha sala lateral da sala de reserva, esa é a sala de reserva, o plano. E esa sala lateral ten exclusivamente fondo documental. Hai as condiciones da sala internas, o análise do medio é a seguinte, xa o contei antes, me parece, que os muros son medianeiros, dan ao exterior e non teñen cámaras, son bloque de formigón pintado. Aí hai varias canles, un lado e outra en outra, das baixadas. Hai numerosas gretas, unha desas gretas foi onde apareceron as térmites. Entón, estas son as condiciones do medio onde está guardado o arquivo documental. Cando vamos a mirar as gráficas microclimáticas, temos uns saltos considerables de humedade e de temperatura. Bueno, son estacionais, polo tanto, non son tan graves, porque os diarios, que sí que afectan moitísimo aos bens, son estas, perdón. Ai, sí, son estas. Como vedes, as curvas son moito máis estables. A humedade relativa sí é moi alta no inverno, pero os materiais orgánicos adáptanse moi ben ás humedades relativas altas. Hai que controlar os microorganismos, pero casi é mellor unha temperatura de 10 grados e unha humidade de 80% tratándose de Galicia, que é o máis parecido ao exterior, que unha humedade, que unha temperatura de 35 grados que chegamos a ter no Brao ali, e unha humedade do 50. Entón, é moito mellor o do inverno. Para min non, que teño que traballar ali, así estou, pero para as pezas o mellor é eso. Ben, entón, unha vez que sabemos onde vamos a guardar o arquivo, non vos dixen unha cousa. O armario, hai dúas cousas positivas dese medio, que o armario compacto, é dicir, que desde o punto de vista dos dispositivos de almacenarse, eso é óptimo,
é que é unha sala suficientemente ventilada e entonces controlamos moi ben a humedade e a temperatura. Ben, entonces, ahora pasaríamos á fase de o estado de conservación e de o número de inventario e todo eso, pero non é inexistente porque isto acaba de, bueno, isto está así, entrou así. Entón, esa fase do inventario, o sea, non sabemos o que hai dentro. Entón, elaboramos un protocolo que é o seguinte. Tomamos prestado do proceso estatístico un valor que se chama o azar, é dicir, as cousas aleatorias normalmente son representativas. Entón, escollimos o azar, despois non foi tan azar, pero, bueno, escollimos unha serie de caixas e abrímolas e miramos o que había dentro, cruzando os dedos, pensando que o resto iba a ser representativo do que acabábamos de abrir. E, bueno, resultou que sí, ao final resultou que sí. Pero, bueno, por iso digo que non era tanto azar, porque eu fun, bueno, eu e quen traballou aí, que foron moitas persoas, fomos directamente a coller pois, os acetas, as caixas esas enormes, grandes que tedes aí, que son caixas de 50 centímetros de alto, as bolsas que xa sabemos que teñen libros e revistas. Fomos escollendo diferentes tipos de contedores para tratar de que esos foran representativos do resto. Entón, a cada caixa tratada se lle fixo o mesmo procedimento. Unha descripción do contedor, unha identificación do que estaba dentro, avaliamos os riscos, intervimos e fixemos unha estimación temporal e despois dimos un tempo de resposta. Que fixemos coa documentación? Ben, os contenedores os numeramos, fixémoslle fotografías pechadas, abertas, sacamos o de dentro, cuantificamos e fixemos unha morfoloxía rapidísima do que ali había. Estas fichas que están colgadas na página do Instituto son moi válidas. Eu non as coñecía daquela. Son moi válidas cando vos encontredes nunha situación similar porque se cubren rapidísimamente e bueno, está aí para documentos, as teñen para tecido, para fotografía, as teñen para todos os materiais. E sabedes inmediatamente, bueno, pois se está afectada, pois se hai videodeterioro, se isto necesita pois unha bolsa aparte, se hai que segregar, se hai que tratar, son fichas que se cubren rapidísimo. Nos traballamos nunha libreta, pero bueno, estas fichas las poño porque son moi interesantes. Bueno, isto foi o que nos encontramos nos contedores. Por exemplo, o contedor 3, porque era moi espectacular. Eran tubos rígidos de cartón, había varios, sen tapas, con cartéis enrolados con gomas de caucho. Había 72 tubos, pero dentro de cada tubo había un montón de cartaces. No contedor 7 había eso, que tedes aí, que tamén era unha descripción, tedes aquí caixa de cartón non históricas, dimensións. Tamén había cartaces de cine, en este caso encartados. Os materiais que había dentro, papel cuxé. O contedor 8, por exemplo, a descripción, unha caixa de cartón de corrugado non históricas, dimensións, a morfoloxía, 18 libros, 13 revistas. Había algún documento tamén. Bueno, materiais, papel, cartón, plásticos. Isto é unha cousa moi rápida. O que queremos saber é o que temos aí. Entón, bueno, fixose así con unha certa rapidez. Estas son as caixas horribles. Estas caixas estaban ali apiñadas ao final, non sei se recordades a imaxe. Aquí había de todo, parecía que o botaran así directamente. Unha caixa non histórica de cartón corrugado, está pechada con fita de embalar, está moi sucia, ten as paredes esmagadas e rotas, cercos de humidade. Entón, abrímola, bueno, estas son as imaxes do que había dentro. Este é o mesmo contedor, o 13. Bueno, pois aquí había fotografías en blanco e negro, 47 fotografías en bolsas de plástico. Tamén estaban soltas, había 3 álbumes, diapositivas 2 follas, fotocromos máis de 300. Horrible. Bueno, materiais, cartón, poliéster, papel de revelado, xelatina. Ben, iso era o que había nestos contenedores. Nos abrimos moitos máis, pero non vos vou a bombardear aquí con isto. Unha vez que temos isto, vamos a facer a avaliación dos riscos. A que nos estamos enfrontando? Bueno, pois,
avaliamos, bueno, xa sabemos como está a sala, polo tanto, o contorno, o emprazamento onde está este arquivo, ten un risco por condicións ambientais inadecuadas de magnitude media, vamos a tratar de solucionalo, vamos a ver que facemos aí. A colección, os obxetos, risco por biodeterioración, vamos a toparnos con isto de magnitude elevada, por danos físicos. E aquí faltame o de disociación, que é moi importante, porque non sabíamos, non tiñamos ningún dato do que había aí dentro. Ben, as patoloxías que apareceron no contedor 3, acordádevos, que eran os cartaces, aqueles enrolados. Están enrolados dentro de tubos e suxeitos por gomas de plástico. As gomas están deshidratadas, adheridas ao papel. Os cartéis gardan memoria de curvatura, eso é horrible, porque ante que os tires volve outra vez ao sitio. Sucedade, dobra, resgalos. No contedor 7 había 218 cartaces doblados, cartéis, os mesmos que os que estaban enrolados, aquí estaban dobrados. O encartado debilita, desgasta, rompe a fibra do papel. E había cartéis adheridos entre sí. No contedor 8 había algún documento, xa vos lo dixen, que tiña elementos metálicos degradantes como os que vedes aí. E o contedor 13 tiña moitos fotocromos. Os fotocromos estaban nesas condicións, atacados por microorganismos e pegados entre sí con esas fitas de cola. Porque sabedes, os fotocromos, bueno, todos sabedes o que é un fotocromo. Cando eu era nena chamábamos os cadros. Íbamos ao cine, veíamos esas imaxes que estaban antes da película e que estaban, bueno, e estos deberon nos de sacar da parede do cine, porque teñen conservan as fitas de cola. Ben, entón, fixemos o estado de conservación, avaliamos os riscos e agora vamos a ver que facemos, cales son os tratamentos. Vale, os tratamentos no contorno, no espacio onde vai estar, consistiron en reparacións e actuacións no que podemos facer. Na colección, pois fixemos varias cousas, todas moi rápidas tamén. Consolidación puntual dos soportes que necesitaron, desinfección. Se non podemos facer desinfección, segregamos as pezas que estaban atacadas por microorganismos. Limpezas sempre mecánicas e algunhas actuacións de protección física. Bueno, vamos velo. Bueno, xa pusemos unha cámara, é dicir, eliminamos o risco de entrada das térmites. Segundo, das diferencias de temperatura, porque son unha cámara que está, con pladur, que ten unha cámara en condicións, por lo tanto, agora mesmo ese espacio xa non está como se estiveramos no xardín, está protegido. Sí, creo que nada máis aquí. Bueno, que fixemos cos fondos que estaban dentro. Bueno, os contedores 3 e 7 eran os dos cartaces, acordádevos. Fixemos limpeza superficial, fixemos humectación e prensado. Isto levou moitísimo tempo, porque gardaban memoria de curvatura. As limpezas foron sempre con aspiradores, algunhas con gomas, unha dispensa mecánica estamos aí facendo. Bueno, temos aí a eliminación de fitas adhesivas cando pudemos. O contedor 8, que era o dos libros e das revistas. Bueno, mirades, unha limpeza con unha goma, sin máis, e con un pincel. Aquí sí que houve que facer algún tipo de consolidación do soporte que estaba partido. Entonces, limpeza mecánica, sempre as limpezas mecánicas. As limpezas mecánicas son moi efectivas, sacas o máis rápido, neste caso. Bueno, con que se traballaron. Este é un libro que se fixe unha intervención rapidísimo. Isto que parece que é moi espectacular, despois non é, porque vai en serie prácticamente. Isto sí que foi tremendo o contedor 13. Hai que lle sacar as fitas de cola aos cartaces. Isto levou moitísimo tempo. E aí hai un tratamento dos fungos. Se non se pode facer un tratamento, porque necesitas personal especializado, tens que segregar. Ese é un álbum de fotografías, tens que segregalo do resto, porque os fungos sabedes que as esporas son moi contagiosas. Aquí limpando fotografía con un aspirador de museos, a aspiración é mínima. Bueno, creo que sí, vale.
unha vez que rematamos con estas cousas, non fixemos protección directa das pezas. Como as guardamos? Tamén entra a formar parte da conservación preventiva. Unha vez que as temos máis ou menos limpias e libres de biodeterioro, como as guardamos? Aí é onde eu estaba toda optimista, porque dentro daquel compacto que víchedes había varios planeiros que son ideales para guardar cartaces de cine. Os que estaban encartados e non guardaban memoria de curvatura puderonse poñer directamente así. Os outros tuvemos que facer un proceso de aplanado e despois metímolos en bolsas de conservación para facilitar a consulta. O contenedor 8 tiña libros e revistas. Os libros, a ver, isto é moi básico, pero está ben que o sepades, os libros deben de estar en posición vertical. Si non ocupan todo o estante, deberíades de pôr un soportalibros, porque se deforman moitísimo. Aunque sean libros contemporáneos, non estamos falando de material histórico, pero forman parte do museo igual. As revistas eran moi estreitas, metímolas están aquí arriba, están aí encima dos libros, en caixas de conservación, porque senón caíanse. Cando os libros estaban moi delicados e nós non podíamos acometer tratamentos de restauración, fixémoslle unha bolsa en material de museo e despois unha caixiña para que pudera estar vertical. Esas son as pezas que nos deron máis traballo, pero, bueno, que non eran o grosso, non? As copias fotográficas que fixemos tamén limpámolas e metímolas en bolsas de milar, porque son moi consultadas as copias fotográficas. Entón, o poliéster, bueno, ten unha transparencia moi alta, podes ver a fotografía por diante e por detrás e está perfectamente protegida. Creo que nada máis. Os fotocromos tamén, unha vez que se desinfectaron, os que se desinfectaron, se guardaron, se fixo un inventario do que aí había, se encapsularon, se meteron en caixas de conservación. A estimación temporal para facer estes contedores, bueno, sabedes, 30 minutos por cada exemplar de cartaz, os que tiñan que facer o proceso completo, porque se multiplicades 30 por 450 dá como 19 anos ou así, e non. Os cartaces que tivemos que facerlle todo o procedimento. No con case un mes de traballo. Estou falando de 3 restauradoras, bueno, eu, pero hai 2 rapazas que eventualmente axudaban, e a inestimable axuda da bibliotecaria do museo e da auxiliar de bibliotecas, que colocaron todos os libros. O tempo de resposta que é o tempo que no que un bien cultural pode conservarse nas condiciones nas que está sin intervir para nada en el. Entonces, nos primeiros casos era alto, de feito estiveron 8 anos, así. Pero no caso da biodeterioración, o tempo de resposta é baixísimo. Se non intervimos, toda a colección vai a quedar afectada. Bueno, esa imaxe hai 3 días ou 4 da sala aquela que vichedes coas caixas. Entón quedan aquelas, non sei se vedes ali ao final, 4 caixas desas que lle chamo o contenedor 13, que son fotocromos, as abrimos, todos son fotocromos. Pero, bueno, hai un espacio de que traballo, hai unha cámara e hai un deshumidificador que casi non sae na fotografía. Así está o almacén. Todo iso ten que ver con a mesma colección. Reutilizamos os acetas para materiais que non están tratados, pero que teñen que estar así almacenados. E, bueno, isto non é o mesmo, é outra, é que hai varios planeiros. Rematei. Creo que rematei no tempo. Grazas. Nada, ahora procedemos a facer as preguntas, se tedes alguna, tanto a Cote como Quete, que coinciden aí un pouco os nomes. Bueno, María José...
Hola, eu queria che facer unha pregunta a ti. Quen fai o traballo de investigación das vosas... Eu. Vale, pues Unha pregunta moi sinxela. Vale. Eu, pero bueno, quería insistir en que vamos a ver, eu, en verdade, teño unha experiencia previa de investigación solitaria, en proxectos de investigación, porque eu son, digamos, modernista de formación, entón, eu, para a época que estudaba, non había fontes orais. Descubrín moi gratamente o que son as fontes orais cando cheguei ao Museo Marea, non? Entón, pois, consideraba imprescindible, se quería facer partícipe, digamos, a comunidade de proximidade, ao territorio, que tiña que falarnos das vivencias, porque, é dicir, insisto, a historia local está traballada con mellor ou peor vontade, porque hai que dicilo que os aportes desde os veciños a nivel, vamos a pensar, digamos, as casas de resonancia son normalmente os xornais, vale? Pois aportan, claro que aportan. O que ocorre é que a min eso non me... O sea, eso tiña pouco retorno patrimonial. Entón, o que fixen foi dedicarme durante moitas horas a recoller, a tocar a moitas portas e recoller, digamos, testemunhos persoais. Tuve a sorte moi grande que algúns desas persoas eran extraordinarios informantes. Entón, o que os fixen foi partícipes, digamos, da narrativa local que fun dando á luz. Para min foi moi gratificante, porque eles, tiene un momento que a un veciño lle amosas que o que che conte delo, de seu pai, é importante, pois, en verdade, teñen unha... Non sei, sorpréndese primeiro, porque a primeira pregunta é: José Manuel, ti pa que me preguntas iso? Eso é o primeiro. Pero despois ten un retorno extraordinario. Ao marxe xa empatizar, porque eu fixen amizades moi profundas con esa xente, que vos digo, estou falando de naxenarios, que realmente, digamos, a vida está se acabando. A perda que vou a sentir cando eles se vayan, nunca se van a ir de todo, porque están as súas conversas, están, digamos, os momentos que me agasallaron, e despois están as súas conversas recolleitas nun relato coral. Para min é, digamos, é do máis gratificante que hai. Sí, eu fixen mala pregunta. O que quería saber era... Dime. Non teño ninguna dúbida... A ver, ti faz... O procedimento de traballo teu é extrapolable, quero decir. Totalmente. Claro, hai unha metodoloxía para facer estas cousas. Claro, te involucras o povo, non? Porque a comunidade na que estás, porque ese traballo é público, se ve, van ali... E quero decir, bueno, pois eso, que a mí normalizar as cousas no sentido de que ti o faz, o sabes facer, pero eso ten que estar, deberían, ti tes axudantes, tes persoal bolseiro, persoal contratado, claro, pero eso é unha labor lentísima, digo, gratificante, sí, pero digo que é unha labor que a mellor de outro xeito, pois non sei se podía, digo, gratificante, non salarialmente, gratificante. Xa, bueno, gratificante, non dixen salarialmente. Non, entendemos, estamos en confianza. O sea, o que quero decir é que, lamentablemente, disculpádeme, agardo poder recuperar esa presentación, porque desapareceu fai hora e media, non sei por que motivo, pero, bueno, eu coido que se vai a poder recuperar. Eu aquí botei mande, digamos, de traballo que tiña, non? Pero coido que se vai a poder recuperar. Quero pensar que algún catacte de como estou traballando. Este é un proxecto que está vivo, pero con ese proxecto teño outro en paralelo sobre, digamos, visibilizar a muller no ámbito laboral, non? No ámbito laboral, non somente no son, senón na Bisbarra. Na Bisbarra, que é unha persoa, Miguel Vidal, que tamén ten un proxecto en mente para Ribeira, e o importante é xerar, digamos, inercia, xerar rede, pero rede de verdade, rede sólida, non? Porque eu coido que actualmente hai palabras, vocábulos, que están condenados a licuarse. Eu vou non a decir. Un é digitalización.
Vamos a ver. Temos unha idade, somos todos adultos. Digitalización, que é digitalización? Digitalización é digitalizar fondos con un fin determinado, fundamental conservación. Bueno, difusión, non? Difusión. Sí, claro que sí, difusión. Pero o primeiro vim falar aquí de investigación. Non hai difusión sin investigación previa. Está claro. Sí. Entonces, o que non noto é que haxa axudas para investigación. Hainas para digitalización. Entendo. Pero a investigación digital non se coñece todavía. É un ente que está aí, pero non ten, sabes? A iso estou falando. E quixera, sobre todo, decir que as oportunidades que hai desde os museos locais unipersonais, como o meu caso, que hai moitísimos, é que temos unha proximidade aos portadores de patrimonio. Temos unha proximidade que hai que aproveitala, porque moitos están desexando que lle preguntes, porque ora xa saben por que José Manuel lles vai preguntar, porque vai a preguntar por vivencias propias, por vivencias alleas da familia. E entón, agora mesmo, coido que isto que estou facendo eu extrapolábala a moitísimos centros. O meu é un museo, pois, de temática mariñeira, que desde o primeiro momento apostouse, digamos, pola memoria oral, pero, insisto, os obxectos que recibimos moitos dos museos locais son doazóns de veciños. Eses doazóns de veciños gardan unha historia desas pezas. Esas pezas xeráronse nun contexto cultural determinado. E con iso se pode construir discursos, narrativas. Eso o que quixen decir. E despois que, ademais, temos unha ventaxa, que a nivel comunitario, que hai que axudar a construir unha identidade colectiva, e quero aproveitar. Unha das premisas que unha persoa debe levar a cabo cando se investiga é ser honesto desde o primeiro momento. E a que me refiro? A que, desgraciadamente, lamentablemente, vexo que se realiza historia ao pseudo-historia para legitimar unha causa ou unha cousa. Unha causa ou unha cousa. Unha cousa, sabedes cal pode ser? Forzar a existencia dun camiño de Santiago. Esa é unha cousa. De acordo? Entón, insisto, hai un problema grande que é que a falta de orzamentos públicos, a necesidade, para min, excesiva de moitos profesionais de querer visibilizar o seu traballo, leva a que se acollan a axudas na que é un caixón desastre, que entra todo. Hoxe en día, prácticamente, calquer actividade cultural ou non cultural pode acollerse a levar o selo do Xacobeo. Eu, desde a miña modesta opinión, eu non entro nese xogo. Porque a min, intentarme acollerme a ese selo, lévame tempo, xenérame tensións, e en verdad non sei moi ben o que dicir. Sin embargo, sei falar de outros camiños. Quero deixar claro este punto. Non sei se estás de acordo. Clarísimo. Bueno, non é tanto... Eso é unha política cultural, eso que estás dicindo. É unha política cultural, neste caso institucional. A ver, non? Claro. Política cultural. Non, Xacobeo non? Política cultural, bueno, sí, política cultural. É a que hai, é a que temos, É moi difícil salirse, a min pareceme. Por suposto, é que por suposto que é moi difícil, pero que temos que ler, como o que temos que ler para todos os profesionais que estamos neste campo, que, por exemplo, mira, esta iniciativa destas xornadas eran moi necesarias, porque foi poñer o foco nunha realidade con moitas problemáticas específicas que son os museos locais. De acordo, eu de verdade, eu digo, cando estaba oindo a Laura desde Barcelona, eu entendía, perdonádeme,
que o movimento independentista catalán teña realmente unha forza específica grande. Claro, porque vía a realidade catalana, a realidade deste país no seu conxunto, e entonces decía, pois mira, que queres que vos diga? Imos sentir cando vos vallades, pero... Sí, sí. No, digo así, sí, porque dá envexa sana. Claro, pero a realidade é que os cataláns levan décadas de adianto intentando xerar comunidade cultural en torno aos seus recursos. Levan moitos anos. Entón, nós chegamos aquí, amparados, loable, pola Diputación da Coruña, que quizáis desto saia, digamos, estrategias para poder avanzar, e lévanos... No, escoítame, viro para ti, Araceli, porque ti lograches o vínculo ca Diputación da Coruña para que a Diputación da Coruña este, digamos, financiando estas xornadas. Por eso miro para ti. Aparte, eres toda unha señora comisaria. Bueno, no, que non hai, que parece claro, que hai, que podemos escoller e non podemos escoller. Claro. Que hai un termo que temos que cambiar, o de comisaria. Sabes por que eu digo? Que eu son historiador. Comisaria ten un sentido que queres que che diga para o común da xente. A min chirríame bastante. No, como comisaria, pensade, que aí nos ven os comisarios comunitarios, os comisarios da Unión Europea, que sempre chegan... Claro, por certo, era a comisario, é un termo que xurdiu na Unión Soviética. Sí, claro, os comisarios políticos. Os comisarios políticos, non, é que habría que cambiar o termo. Nós non sabemos o que é iso, pero desde logo, pero non podemos pensar noutro termo. En verdade, non? Bueno, voltando, en verdade, hai moito por facer. E o gallá fosemos máis os que estamos aquí. Vale, non somos un grupo de presión, non nos enganemos. Pero honestamente temos que manifestar a nosa opinión, que consideramos que é máis fundada que a media da xente. De todas maneiras, non somos un grupo moi grande de xente. Non o somos. Non o somos. Somos un mediano grupo de xente que máis ou menos sabe o que pode requerir un museo local. Claro, pero somos un mediano grupo de xente, pero as cifras, pois son, hai 80 e tantos centros, verdad que sí? Aquí podía haber algunha persoa máis. Sí, eu non estou nese grupo, nós non estamos nese grupo. Pero vouche decir por qué, non porque por tanto rechace estar nese grupo que pode derivar o día de mañá porque dixeron algunha axuda. Porque eu, cando cheguei a ese museo, eu tiña unha formación, tiña un capital humán que era o que era. E tiña unha formación para investigar, para dar a coñecer, digamos, indicando para un público, digamos, de proximidade, tiña que creo competencias para mellorar a historia, o coñecemento histórico desa vila, o coñecemento histórico desa comunidade que xerou ese patrimonio que parcialmente nós témolo ali depositado. Bueno, pois tiven claro que eu non me podía dedicar a facer un proxecto museográfico e á vez xestionar unha web e á vez traballar. Eu teño a sorte, teño que dicilo, que eu non tuve ningún tipo de inxerencias políticas por parte do Concello. E me deron liberdade. Hai que dicilo, danos liberdade tamén porque nos pedimos moi pouco. Nos pedimos moi pouco. Nos temos uns orzamentos mínimos que chegan para pagar os nosos xornais e despois unha actividade pequena. Unha actividade que non lle supón nada nas contas dun concello. Eu son consciente desa realidade. Entón, evidentemente, eu non me podo queixar para nada, porque sei que hai compañeros seguramente que se podan queixar de inxerencias políticas ou inxerencias, xa non digo políticas, inxerencias de políticos que en verdade saben pouco do patrimonio. Vale, por tanto, eu non me podo queixar. E grazas a que non me podo queixar, sigo traballando modestamente no que podo. Sabes? Pero aquí deberá haber hoxe máis xente ou seguíndonos ou aquí. Porque estamos falando de realidades que nos afectan a máis. Sí. Entendedes? Claro. E que nos afectan a máis. Aquí, quero decir, por exemplo, a conservación. Como non é importante a conservación? Eu non me podo dedicar á conservación das miñas pezas. Hai un almacén municipal cheo de pezas etnográficas, porque este museo partiu
digamos, do típico museo etnográfico local, que recolleu todo tipo de, digamos, de pezas de carácter etnográfico, algunhas boas relacionadas ca labranza, porque non hai comunidades pesqueiras puras, non existen, son comunidades pesqueiras que teñen unha complementariedade. Había oficios tradicionais, os lenzos, etc. Eso, no mellor dos casos, está almacenado, e teño que dicir, en un moi bo lugar, non unha dependencia municipal, sabes? E claro, hai problemas, pero eu quería tamén falar das oportunidades. E as oportunidades que temos, insisto, é a proximidade aos portadores de patrimonio. E esa xente, en xeral, cando ti lle amosas interese, colabora. E nós non temos, en xeral, non temos o busto de Nefertiti. Pero temos pequenas pezas que teñen historias de vida detrás. E con esas historias de vida se poden tecer relatos científicos, un aspecto que sinala a nova lei patrimonio, pero mal asunto que ti metas na mesma liña científico, pedagóxico. Non, o científico é científico. E a partir do científico ven o divulgativo. E o divulgativo ten unha canle pedagóxica educativa. Pero hai que investigar. Hai que investigar cos recursos disponibles. Tantas cousas que dan a facer. Convenios de colaboración cas universidades. Claro. Que eso o veíamos esta mañá na rede de museos da Diputación de Barcelona. Había unha lista de convenios impresionantes que facían entre museos locais, universidades, escolas de restauración. A min sorprendeu, o sea, gratamente, quedei moi sorprendida despois da presentación de Laura que fixo. Como non te vas a ver sorprendida, Celi? Pero vamos a ver, que era unha realidade marciana. Era unha realidade marciana, é dicir, o sea, o que quero dicir é que se notaba que era un proxecto... Outro país. Pero outro país. Sí. Pero non só outro país, o sea, outro país porque leva facendo países de fai moitas décadas. Entendedes? Esta presentación que nos deixou a mí... Bueno, mirársedes o cadro dos cartos que tiña ao final outro... Eso xa non quixen ver. Pois eu vi, non era tanto, estaba arriba e non me actuaba. Pero, escoitade, non son só cartos, é a aplicación desos cartos, porque vos fixadevos, nesa rede de exposicións temporais, digamos, a diversidade temática delas. Por qué? Porque hai un equipo de traballo. Hai un equipo de traballo detrás que asesora. Hai un equipo de traballo, e hai uns centros que saben que hai ese equipo de persoas, que saben conducir ese proxecto expositivo por unha banda ou por outra. Entendedes? Nós estamos nunha rede que se chama Rede Rema, que non vou a criticar aquí para nada. A Rede Rema ten unha finalidade que é visibilizar os museos de contido marítimo, en sentido amplo. Pero a función da Museo de Rema, ningunha das súas cláusulas de Constitución é fomentar a investigación. O que nos fai é, nós colocámonos, visibilizámonos e dádenos unhas fichiñas e indicádemos, a ver, que é digno de ver, cal é o vosso horario? É necesario? Por suposto que é necesario. Pero eu cando tuve reunións con eles, pero o importante sería que nos puxéramos en común un día, 2 días, 4 xornadas, e dixéramos, a ver, podemos traballar nun proxecto expositivo común. Que traballásemos, por exemplo, o xénero, a perspectiva de xénero, porque todos vamos a tener algo que dicir. Hola, yo también estoy en la red REMA. Eso se planteó en alguna reunión Zoom, sí, pero quedó un poco en el aire, porque el problema que pasa con esa red es que falta un poco las sinergias entre los trabajadores de museos. Claro. Y eso es lo que queda pendiente un pouco. Claro, pero, sí, perdona, pero eu dixen ya directamente a Xavier Germade, que falén con el directamente,
antes de cando estaba isto nacendo, sabes? Bueno, pois faloume comigo, estaba frente e dixe, Javier, é que o importante é que haxan mesas técnicas que digamos, a ver, en que podemos traballar? En que se pode traballar? E se pode traballar. Os cataláns teñen moi claro en que se pode traballar, porque leva moitos anos traballando en rede, sabes? Ora, rede é un termo... Vale, rede, sí, rede, pero rede para qué? ¿Rede para qué? ¿Sabes? A mí la propuesta de las exposiciones entre 3 museos con una temática similar o con unas piezas escogidas me pareció fantástica esta mañana y creo que sería muy aplicable a nuestra red REMA. No, é que perfectamente, totalmente. Mira, eu comentei unha vez, perdón, que non quero tomar protagonismo, eu comentei unha vez aos poucos, cando isto estaba nacendo. Sabes que isto comezou coa invitación do Museo de Illavo, un museo que ten 30 persoas ou 40 personas, non era o exemplo mellor, un gran museo marítimo portugués, pois comezou entonces, bueno, pois aquí en este país non pode faltar un bo evento gastronómico, que non nos enganemos, eso non o teñen os cataláns. Entón reunímonos, viñeron os portugueses, prepararon un bacallau estupendo, creo que foi en C, e despois estivemos falando, eu coñecía por mediación ao presidente, ao director do Museo de Illavo. Entón falamos ali e dixenlle que o que é necesario é que estaban falando de, digamos, de ampliar a rede REMA, que naceu vinculada, sábelo ben, vinculada á cocina atlántica, que está patentada. Mira ti, había cocina mediterránea e cocina atlántica. A mí foi moi gracioso das patentes, non? Vale, cocina atlántica, ben, que entraba moito marisco noso, non? Ben, cocina atlántica. Entón, eu dixenlle que queremos ampliarlo a Huelva e tal. Eu dixenlle unha realidade, home, pois mira, non é tan difícil ampliarlo a Huelva e a Cádiz, porque centos de galegos, centos de patróns galegos, fóronse a Huelva. E en Huelva fixeron familia, teceron vínculos. José Manuel, non sabía nada disto, José Manuel. É que ti non tens que sabelo. Javier. Ti non tens que sabelo. Ti eres un comunicador, ti eres un instante de comunicación. Pero eu digo, se fai falla, cando vayas falar a Huelva ou a Cádiz, pídeme a min que che paga un pequeno informe e facedes, quedou en nada. Sabes? Quedou en nada. E non estou criticando a Xavier Germán, que me quede claro. Quedou en nada porque esa liña de investigación, esa liña de cooperación para xerar produtos, que non me gusta nada o termo produtos, para xerar narrativas, para xerar discursos en torno ao patrimonio, en sentido amplo, non é a prioridade de REMA. A prioridade de REMA é darnos autonomía a nos para que nós xeremos contidos, eses contidos que xeremos, eles axudan a visibilizalo. Vos non dedes conta que o traballo da rede da Deputación é completamente diferente. A rede da Deputación é reunirse cos museos, recibir proxectos dos museos, verlles a visibilidade, darlle medios e adiante. E que fagan un percorrido polo territorio. Temos moito que aprender. Penso eu. Bueno, algunha pregunta máis? Bueno, aqueles de arriba podían falar sobre... Sí, digo porque sí, son amigos. Como podían falar por exemplo, o que pasa co Porto Fenicio. Eso é un exemplo. Bueno, Miguel Vidal. Vou a recibir a invitación aquí a falar un pouco. Bueno, antes de nada, non sei se xa é moi tarde, felicitar a todos os intervintes, non, hasta ahora, tanto de onte como de hoxe, porque a verdade é que, bueno, foron de moita calidad e aparte tamén nos fan ver un pouco as diferentes dimensións dos museos, tanto dos grandes museos, digamos, dos museos regionais ou estatais,
dos que os museos máis pequenos como o meu de Ribeira pois temos unha grande envexa. Porque, como dixo xa tamén José Manuel, pois somos museos unipersonais, non? E nos resulta complicadísimo, imposible atender a todas as facetas dos museos, desde a administración, a documentación, a investigación, a divulgación. Eu cando vexo todo iso aí, me produce, bueno, primeiro me agobia un pouco, porque eu non son capaz de facer todo iso, pero nin eu, nin creo que ninguén dos museos locais, non? Despois o que dicía José Manuel, que sobre a investigación nos pequenos museos, eu estou 100% con el niso. Eu creo que os museos locais teñen que estar en relación directa coa súa comunidade máis próxima. E creo que, ademais, é o presente e o futuro dos museos locais. Nós non podemos competir en prácticamente nada cun museo regional. Nin creo que se pretenda facer eso. Nós non temos, primeiro, nin fondos para competir, nin persoal. Por lo tanto, nós temos que vincularnos coa comunidade, non? En ese sentido, o traballo que está facendo QT, por exemplo, é interesantísimo. Eu estou tamén retomando en Ribeira, eu levo casi 4 anos traballando ali, estou intentando tamén facer un pouco de historia local, esas microhistorias que están todavía sin dar a luz. Pero para eso fai falta unha cousa fundamental, que é investigar. Que ocorre? Que unha persoa sola nun museo local a veces é difícil porque non ten ese perfil de investigación. Algún, modestamente, me vou incluir, temos algún perfil investigador. E entonces, aparte que de forma casi voluntarista adicamos máis horas do que é o noso traballo profesional a facer eso, pero creo que é fundamental esa liña de investigación. Pero primeiro eu poñería sobre todo os museos locais a investigación. Sin investigación non se pode facer prácticamente nada. Por lo menos falo dos pequenos museos locais que coñezo. Vale? E como ademais estas xornadas, o título, vexo que eso é diagnose e necesidades. Eu creo que, bueno, non quero ser negativo nas necesidades, porque as necesidades son todas. E cando falaba Grau o primeiro día, onte, da definición de museo local, que non sabía moi ben o que era, eu tampouco sei moi ben o que é un museo local, pero creo que unha das definicións podría ser un local sin personal, porque eu creo que así, nunha grande maioría, eu falo dos casos que coñezo en Galicia, vale? E despois, bueno, que temos tamén moitas eivas, no sentido das dúas pés tamén que falaba Grau, e que eu me quedei con eso, non? Que unha é a precarización, que, bueno, en fin, eu creo que eu coñezo moitos compañeiros, non? Pois temos unha precarización e, por outro lado, temos unha presión, algúns de nós, unha presión porque estamos moi próximos, digamos, ao noso cargo inmediatamente superior, que é o político. E entonces eso tamén nos lastra un pouco. Sin embargo, quero ser positivo e creo que unha maneira de sair diso é tendo proxectos de investigación coa comunidade local. E outro punto xa remato, é o tema da colaboración en rede, da colaboración entre os pequenos museos locais, que estamos incluso próximos, e temos tamén, digamos, preferencias por un determinado tipo de investigación, que son moi próximas, como sería o caso, por exemplo, o Museo de Marea, máis o noso, e incluso Meixón, que estamos nun porto marítimo, con realidades, digamos, sociolóxicas, históricas semellantes e que por aí poderíamos un pouco tamén colaborar, non? É verdade, o Porto Fenicio. Bueno, pois un pouco o que acabamos de decir. O Porto Fenicio, digamos que é un elemento patrimonial, que sempre se dixo que é un xacemento arqueolóxico vinculado cos fenicios, que a chegada dos fenicios, etc. Está protegido, cunha protección arqueolóxica, cunhos ámbitos de protección, digamos, de arredor que limita a nivel xurídico facer certas cousas, porque se lle puxo unha delimitación,
E realmente, claro, digamos que vivimos un pouco enganados con eso, porque hasta que empezamos a facer investigación histórica de verdade sobre que é eso, agora mesmo sabemos que eso non é un porto fenicio. Eu, digamos que non me parece mal que ese nombre este aí, porque incluso a nivel, digamos, ten o seu atractivo, non? É diferente. Temos un porto fenicio, pero un porto fenicio, pero eso que é? Bueno, pois a nivel... Pero, claro, non hai que engañar a nadie, e non ten nada que ver con eso. Ten que ver cunha actividade que a mí non me parece, digamos, que sexa denostar un xacemento. Ao contrario, eu creo que a realidade moitas veces é máis interesante. O rigor científico, como decía alguén por aí, non é rigor mortis. O rigor científico tamén ten cousas moi interesantes. Neste caso, trátase dunhas fábricas de salazón, que xa lle temos nome, apelido, sabemos cando se fixeron, que sucedeu con ese tipo de cousas. Entón, claro, o que vamos, a investigación histórica leva pois a poñer cada cousa no seu sitio. Non sei se contestei un pouco a eso do famoso Porto Fenicio. No, eu non teño nada contra o Porto Fenicio. Aparte, eu vou á praia que está ao lado do Porto Fenicio. Sí. Eu o que quero decir é que, a ver, hai que ir rematando, que hai que tomar unha caña, hai que tomar unha cervexa fora. Pero, de verdade, é moi importante. É dicir, a min, seguro que Araceli, desde o seu cargo, non de comisaria, sendo do seu cargo da Asociación de Licenciados, seguro que un dos aspectos que tratades é, entre comillas, o intrusismo. Seguro. Eu sei que existe, a min non perdo tempo con iso, pero existe. Entón, por que hai tantos altofalantes sobre o fenicio? Porque sabémoslo, non nos enganemos, mirade. O que publiquemos nós a este respecto, que pode incluso chegar a publicarse en unha revista de impacto. Non vas a facer un monográfico sobre o Porto Fenicio, pero podes, o día de mañá, Miguel, que está neso, pode facer un traballo de investigación serio falando das fábricas de salga de Ribeira. E cando fale das fábricas de salga de Ribeira, vai a vincular esa estrutura portuaria ca fábrica de salga. Eso vai a evitar que se chiga chamando Fenicio. Non, tampouco ten maior importancia, pero sí que vai a sinalar que o de Fenicio é unha inventio. É unha inventio, que non ten máis importante. No meu concello, hai 30 anos, o gran debate cultural, social, hubo manifestacións, foi como se chamaba o pobo. A Pobra do Caramiñal, la Puebla del Caramiñal, mira, un concello que o problema cultural é ese, é un concello idílico no cultural. Eu vivo nunha parroquia rural e a xente maior sigue chamándolle a vila, e que se chame a Pobra ou Poboa ou la Puebla non impide que cada un lle chame como queira. Entendedes? Pero sí, dese tipo de investigación sin rigor histórico, insisto, voluntariosa, fanse eco os xornais locais e teñen unha difusión para a comunidade a través do papel, a través das edicións digitais, a través dos blogs, eu non estou en ninguna rede social, nin penso, salvo que non me queda máis remedio, pois van a seguir repetindo que se trata dun Porto Fenicio. Pero nese xogo non podemos entrar. O sea, os historiadores, os arqueólogos, os técnicos de cultura, os museógrafos, temos que ser honestos e realizar o noso traballo. E non podemos converternos en quixotes, loitando contra, digamos, muiños de vento. Pero sí que con honestidade hai que deixar clariñas as cousas. Eso teño claro. É das poucas cousas que teño claro no meu oficio. Quedou con moito de pontífide, sinto, pero... Non sabía eu que chegaran hasta aquí, os fenicios chegaron hasta aquí. Ui, sí. Arqueólogos, eu
é posible. É unha pregunta de verdade. Sí, é unha pregunta que dá para varios congresos. Eu non sei se chegaron fenicios ou non. Algún material por aí o hai. Na zona do noroeste. Algún material apareceu en algún castro. Ora, se viñeron fenicios ou non aquí, eso non estou en condicións de respostalo. É como unha idea, para min é nova, vamos, que a ver, se había material, alguén no truso, quero dicir, solo non ven. Entón, por eso, virá de aí, eso. Digo, para min é sorprendente, pero, vamos, porque non pensei que subiran tanto, o sea, os fenicios estaban onde estaban, bien localizadísimos. Ahora falándose un pouco máis en serio, xa, pero non quero abusar. Claro, a pregunta non a fago. Hai liñas de investigación agora mesmo, digamos, que no mundo da Edade do Ferro, xa nos castros, sobre todo nos castros do todo que é a fachada marítima, sobre todo Rías Baixas, aquí en Galicia, sí que se atopa moitísimo material vinculado con eses contactos ou intercambios coa cultura fenicia, pero xa quizáis un pouco, bueno, sería unha cuestión máis longa, xa quizáis a partir do século, sobre todo, 3-2 antes de Cristo. Antes tamén hai algunha cousa. E hai moitas publicacións xa ao respecto. Digamos que a cultura ahora castrexa hai no mundo académico... Bueno, creo que non é o tema, non me vou estender, vou a parar aquí porque estamos falando de outra cousa diferente de museos. Non sei se quere falar aquí. A raíz ou en relación co tema do peirao fenicio, que non o sacou Miguel ni o sacou Quete, quero comentar algo que me parece máis sangrante todavía, que se solicitou un proxecto de rehabilitación, me parece, do peirao, bueno, a foto que presentaba antes, que vese que está, bueno, ten bloques, está feito grandes bloques, e algún deles, bueno, pois, por efectos da marea e tal, están caídos. E se presenta un proxecto de rehabilitación do peirao, feito por un enxeñeiro, e na ficha do ben que vai a rehabilitar, sí, ou a restaurar, non recordo agora cal era, se é unha rehabilitación, non, unha restauración. Creo que restauración. Sí, na ficha do ben, colle o que pon o plan xeral, o pouco que pon o plan xeral, e a continuación di que, como non hai información, colle e copia directamente a información que está colgada nunha página web que se chama Galicia Máxica, que pode ter información moi fiable, non o dubido, pero non me parece sensato que un proxecto que vale unha pasta e o ben que se vai a restaurar se colla a información colgada dunha página web e se descolgue dicindo como non hai información, non é que non haxa información, é que hai que contratar a profesionais para que consigan esa información e se elabore esa información. E é, quero dicir, é un proxecto de envergadura. E iso tamén un pouco marca un pouco o nivel, a consideración social e política que teñen os nosos traballos. A min, por exemplo, ese tipo de situacións non me colle pan no corpo. Eu presentei no seu momento alegacións ao Ministerio de Transición Ecolóxica, porque me parecía, o sea, parecíame algo, pero aparte que, bueno, contradice todas as directivas, cartas de recomendación europeas e a propia legislación galega. Joder, que me parece totalmente insensato que vayas a rehabilitar un ben ou a restauralo e que non sabes o que vas a restaurar. O sea, que traballo, que podes esperar deso? Nada bo. E, desde logo, que eso este vinculado, que se nos vincula a nós, ao mundo do ámbito cultural, concretamente ao mundo arqueolóxico, e aos historiadores, a mí, sinceramente, non me parece... Me sinto avergonzado, sinceramente. Perdona, Araceli, quería rematar eu cunha cousa que oido que é importante que non a dixen. Vamos a ver. Son moi crítico con isto, non? Son moi crítico con... que eu xa non quero falar nin de intrusismo, porque en verdade eu non me considero, de verdade, que me podedes creer, non me considero desprazado polo que publique unha persoa que en xeral con boa vontade, moitos teñen un ego que non entra nesta habitación, e iso alimenta os egos, pero iso xa é un asunto personal que a mí non me importa, que fagan investigación local, e que iso a mí podesme creer que non me molesta en absoluto, non me molesta en absoluto. A min, o que realmente me doe é que o lóxico sería que as asociacións culturais locais, lamentablemente son non a ten, pero hai moitísimos concellos que a teñen, verdad? Que tivéramos un vínculo estreito con esas asociacións locais, porque nós podemos dar e recibir deles. Pero por que crees que non pasa eso? Por que non hai ese... Por que non se chega... Pero creo que unha razón apuntou na Víctor. É que temos moi pouca consideración social.
É que é unha realidade. Temos moi pouca consideración social. Te imagínate, entramos na cabeza que para unha obra municipal de alumeado, contraten a que té. A mí non me poden contratar, porque non teño capacidades para... Esa é a clave. Hai estratos profesionais que están moi ben delimitados quen debe cubrilos. E outros non están tan ben delimitados. Ese é o problema noso. Entón, que nos queda? Que eu non son negativo, que me coñece, non son negativo. Son realista, non son negativo. Son escéptico, pero negativo non son. Que nos queda? Traballar con honestidade. Que fagamos, que xeremos coñecemento á altura das nosas posibilidades propias e posibilidades orzamentarias, e que traballar a nivel de comunidade como queda tanto por facer, pois eu coido que vai a quedar aí, entendes? Eu, por exemplo, mira, cando publicamos Relo Soutelo e Maiseu o libro da Diputación, que foi premiado, e desde logo vendeuse ben, e estou moi contento con el. Unha cousa que está ali, que foi un plano comercial do son fai 90 anos. Bueno, pois eu deixei caer a xente da AMPA, non? Da AMPA, que dixera, por que isto non lle dades aos rapaces, non? Por que non dades aos rapaces? Que isto sirvelle para escolas de primaria e de secundaria, para que realmente, sabes, pois fagan un percorrido por a vila, unha cousa tan sinxela como preguntarse polos nomes das cousas, polos nomes das rúas, polos símbolos que hai nas concellos, os escudos. No concello, o escudo actual ten o antigo peirao. O antigo peirao que desapareceu, non? Normal, desapareceu, necesidades infraestructurais, isto non estou lamentando, o progreso non era viable que mantivera o son un peirao do século XVIII. Ben, pois, por que se non se lle pode temos materiais de forma moi sinxela para facer, digamos, produtos didácticos sinxelos, entendes? Entón, a cousa queda aí. Eu, desde logo, non me podo adicar a ir cada setembro, a cada concello dicíndolle, tedes isto. Entendes? Entendes? Eu coido que o que estou falando eu penso que non falo marciano, creo que eso pasa a moitísimos concellos, entendedes? Hai museos que céntranse na labor educativa, nos talleres. Ana vainos a falar mañán no caso dos oleiros. Eu recibo moita información de Ana, que Ana está moi volcada en manter un patrimonio vivo, en manter un oficio vivo ali. É, para min, loable. Pero Ana, ao facer eso, Ana non pode investigar. Non pode investigar, se é que quixera. Pois eu non podo preparar obradoiros como quixera, algúns que podía ter elementos como quixera. E iso por qué? Iso é a precariedade nosa e o noso carácter unipersonal nos museos. Vale? Entonces, ao final, volvemos a diagnose. Hasta mañá.